Comezamos. Ben, boa noite a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 28 de outubro de 2025. Señor secretario, ten a palabra. Boa noite a todos e a todas. O primeiro punto de orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Punto seguinte. O seguinte punto, punto número 2, é dar conta de decretos da alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. O punto terceiro chamase Betanzos, circular modelo e convenio interadministrativo de encomenda da xestión para a selección de persoal técnico arquitecto, deputación, encomenda selección arquitecto. Delegado de persoal, ten a palabra. Ben, grazas, señora alcaldesa. Ben, o punto que traemos hoxe a debate é a adhesión do Concello de Betanzos ao convenio interadministrativo de cooperación aprobado pola Deputación Provincial da Coruña co obxecto de habilitar os concellos de menos de 20.000 habitantes, como é o noso caso, a posibilidade de encomendar a Deputación a xestión material da selección de persoal funcionario interino para os postos de arquitecto ou arquitecto técnico. Esta iniciativa, aprobada polo Pleno da Deputación o pasado 3 de outubro de 2025, responde á necesidade de dar unha solución áxil, eficaz e garantista á cobertura de postos técnicos que resultan imprescindibles para o normal funcionamento dos concellos medianos e pequenos da nosa provincia. Compre lembrar que, segundo o que establece o artigo 36.1b da Lei 7/85 de bases de réxime local e o artigo 109.1.b da Lei 5/97 da Administración Local de Galicia, as deputacións provinciais teñen a competencia de prestar asistencia e cooperación xurídica, económica e técnica aos municipios, especialmente aqueles con menor capacidade de xestión. Ademais, a disposición adicional primeira da Lei 20/21 de medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público habilita expresamente os concellos, excepto os de gran poboación, a encomendar ás deputacións provinciais a xestión material da selección de persoal interino e laboral temporal. Con esta medida, a Deputación da Coruña pon a disposición dos concellos unha lista provincial de arquitectos e arquitectos técnicos interinos xestionado polo Servizo de Asistencia Técnica a Municipios, o cal permitirá cubrir con maior rapidez e seguridade xurídica as vacantes ou baixas temporais nestes postos, que son fundamentais para o desenvolvemento urbanístico e técnico dos concellos. Desde o Goberno Municipal valoramos moi positivamente esta proposta da Deputación, que reforza a cooperación institucional e facilita a xestión pública local, evitando atrasos e garantindo a igualdade de oportunidades no acceso ao emprego público. Por iso, e tras as correspondente providencia e inicio asinada pola alcaldesa, os informes xurídicos e a proposta do secretario municipal, traemos hoxe ao pleno a aprobación da encomenda de xestión e do convenio tipo remitido pola Deputación Provincial da Coruña. Por iso, propoñemos ao pleno da corporación a aprobación dos seguintes puntos. Primeiro, aprobar o convenio tipo para a encomenda de xestión da selección de arquitectos, arquitectas e arquitectas técnicos interinos para os concellos de menos de 20.000 habitantes na provincia da Coruña mediante asinatura do convenio de colaboración coa Deputación Provincial da Coruña, dar traslado ao presente acordo da Deputación da Coruña para os efectos oportunos e a alcaldía para a súa asinatura a representación do Concello de Betanzos. Terceiro, facultar a alcaldía para que antes xestións resulten precisas para a execución deste acordo e para a formalización do convenio de acordo co artigo 21.1 da Lei 7/85 de 2 de abril reguladora das bases do réxime local. E cuarto último, publicar o presente acordo no tabuleiro de anuncios e no portal de transparencia municipal conforme á legislación estatal e autonómica en materia de transparencia e bo goberno. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Señora alcaldesa, buenas noches a todos e a todas. Entendemos que hai a necesidade en cualquier concello dun arquitecto e este convenio con a Diputación é unha oportunidade para dotar este puesto de trabajo, por lo cual nuestro voto será, por supuesto, favorable. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas e moi boa noite a todas. Ben, comezamos dicindo que nos parece moi positiva esta colaboración entre institucións para dotar de persoal a concellos do tamaño, do tipo de Betanzos, e gustaríanos que seguirá adiante este tipo de
de colaboración interinstitucional para mellorar a dinámica de funcionamento dos concellos. Ben, a respecto da praza, creemos que é moi necesaria a dotación de arquitectos técnicos da nosa institución municipal, sobre todo por cuestións como a tardanza na concesións de licenzas ou a necesidade de axilizar algunhas xestións urbanísticas que son quizáis dúas das eivas que posúe o noso concello. E tamén, como levamos anos reivindicando, creemos que sería moi urxente dinamizar o funcionamento da Oficina de Rehabilitación Municipal. Comentábasenos na comisión previa ao pleno, na comisión de programación, que esta praza de arquitecto técnico iría destinada a dotar dun persoal de arquitecto a Oficina de Rehabilitación Municipal. E quizáis este aspecto que máis non nos preocupa, pero sí nos bota para atrás, porque se realmente queremos dar impulso, dar pulo a esta oficina, dinamizar o seu funcionamento, sería preciso que contase con persoal máis estável e non con persoal interino, que sería o que nos ofrecería este convenio. Pero vai, en calquera caso, necesitamos un arquitecto técnico na oficina de rehabilitación, este será o mal menor, mentres non temos un arquitecto definitivo nese posto. Sexa como sexa, o noso voto vai ser favorable porque consideramos que é unha proposta positiva. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e moi boa tarde, noite a todos e a todas. Ben, pois na mesma liña que o que xa se dixo aquí, é evidente que este posto pois é importantísimo e ademais é urxentísimo, non? Pois cubrir esta praza canto antes, pois por moitos dos motivos que xa se expuxeron agora mesmo, tamén, bueno, pois tendo en conta evidentemente que ocupará esa praza pois nunha ubicación tan importante, non, para o noso concello, que a oficina de rehabilitación, da que xa pois tantas veces temos falado aquí, pois de darlle un pulo, non, pois para tratar, bueno, pois de reverter na medida do posible pois a situación no que se atopan pois moitas das vivendas e casas que hai no noso casco histórico. Polo tanto, bueno, pois moi favorable, non? É moi importante que a Diputación da Coruña poña pois en marcha sistemas, non, destas características para pois poder facilitar pois a un concello como o noso pois que se poida cubrir a praza. Polo tanto, o noso voto vai a ser a favor, máis nada. Moitas grazas, delegado de persoal. Gracias, señor alcalde. É unha simple puntualización con respecto á intervención da voceira do BNG. Sinalar, porque, bueno, estas prazas o que pretenden é cubrir esas prazas vacantes de maneira temporal que suceden, por exemplo, a día de hoxe no Concello, no que tiñamos un arquitecto para a oficina de rehabilitación do casco histórico, por decisión persoal, pois marchou do posto. Este sistema de cooperación coa Deputación da Coruña nos permitirá pois cubrir esas prazas de maneira temporal. Non nos esquecemos, evidentemente, seguimos traballando en cubrir esa praza de maneira definitiva. De feito, se dira un paso xa na relación de postos de traballo para a mellora desa praza e esperamos pois poder cubrir esa praza pois o máis pronto posible, pero agarrando pois o guante que nos lanza a Deputación da Coruña para poder pois completar moitos traballos pendentes que hai aquí na oficina de rehabilitación do casco, nada máis. Moitas grazas. Voceira nacionalista, algo que engadir? Pouco máis, agradecemos esta aclaración que nos acaba de facer o voceiro do equipo de goberno e acordamos que efectivamente se dean eses pasos para ter un posto de traballo estável na oficina de rehabilitación municipal. Nada máis. Moitas grazas, voceira. Ben, pois entendo tras o debate que este punto se aproba por unanimidade de todos os grupos, señor secretario, así que pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto cuarto, aprobación da participación na primeira fase do Post Plus adicional 4-2025. Voceiro do grupo de goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como xa se debateu e se falou en anteriores plenos, a Diputación Provincial da Coruña, cando deseñou o Plan Provincial para o ano 2025, lle comunicou a este Concello que dispoñía de 860.000 euros de forma inicial para participar nese plan do ano 2025. Esos 860.000 euros dividíanse en varias partidas
das cales destinamos 180.000 euros para gasto corrente, 70.000 euros foron destinados para gastos sociais extraordinarios, concretamente para esa convocatoria de axudas para o gasto derivado do uso da vivenda habitual, 120.000 euros que eran xa finalistas, esa cuantía para devolver a Deputación Provincial da Coruña outras cantidades adiantadas no seu momento para levar a cabo diversos investimentos no noso municipio, principalmente en aquel momento optamos por obras de eficiencia enerxética ou pola rehabilitación do convento de Donas, que foron proxectos que se levaron a cargo con préstamos provinciais, e para obras financieramente sostibles pois destinamos desos 860.000 uns 480.000 euros, concretamente para a mellora dos núcleos de Touriñao da Arriba e Touriñao da Baixo, para as melloras no cemiterio municipal e para o parque infantil de Pintor Seijo Rubio. Por aquel momento avanzábamos que o plan iba a sufrir inxeccións económicas para que os concellos tivéramos máis fondos, e así se nos trasladou mediante un adicional número 2 que dispoñíamos a maiores de 365.865 euros para obras financieramente sostibles. Por aquel momento tiñamos aprobado un plan complementario con varias obras, concretamente con 2 obras nos parques infantiles da Condesa e para a adquisición dun vehículo de protección civil, e polo tanto optamos a destinar e a dar cobertura a esas obras por un importe total de 209.000 euros, quedándonos para unha segunda fase desa adicional segundo, pois a cuantía xa coñecidos por todos, 257.256 euros, que en plenos pasados, pois nesa segunda fase do segundo adicional do POS, pois decidimos destinar para a pista de pádel. Naquel debate tamén dicíamos que éramos coñecedores de que íbamos a ter pois outro adicional, e que no momento en que dispoñésemos de fondos a maiores, pois o Concello se comprometía, non, a levar a cabo a obra do Puntrack. Aos poucos días se nos comunicou por parte da Deputación Provincial da Coruña a asignación deste cuarto adicional. O terceiro, que non citei, era xa o que se incluía de forma inicial para os gastos sociais. Pois neste cuarto adicional a Deputación lle destinaba ao Concello 219.861,13 euros, que poden ser destinados para 3 aspectos: para gasto corrente, para investimentos financieramente sostibles ou para devolución de préstamos provinciais para esas obras que citaba con anterioridade. Se divide en 2 fases: unha primeira fase na que se poden elexir que fondos se adican a gasto corrente ou a devolución do préstamo, e temos hasta o 31 de outubro para participar nesa primeira fase, de ser o caso, e nesa segunda fase, pois que se comprendería entre o 3 de novembro e o 30 de decembro deste ano, serían o momento de incluir que fondos se destinarían a investimentos financieramente sostibles. Ben, para cumprir con o noso compromiso e en base ao devenir orzamentario tamén deste exercicio, que estamos xa entrando no mes de novembro, a proposta que fai este equipo de goberno é, nesta primeira fase, destinar 171.467,94 euros para gasto corrente e, evidentemente, dar cobertura ao compromiso adquirido no seu momento para a construción da pista de Puntrack, que aprobaríase nesa segunda fase a partir do 3 de novembro por o importe do proxecto que ten o Concello de 48.393,19 euros. Polo tanto, a proposta que se fai hoxe a este pleno é a seguinte, da que vou a dar lectura tal e como figura no expediente. Primeiro, participar na primeira fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS adicional 4/2025 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada ao obxecto que se indica a continuación. Para gasto corrente 2025, 175.467,94 euros, e a achega provincial pendente para a segunda fase do POS adicional 4/2025, 48.393,19 euros. Segundo, autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal da Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Terceiro, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. E, segundo, notificar este acordo a Deputación da Coruña e comunicar aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis nesta primeira
intervención. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Nos parece bien, ya anunció el Gobierno municipal en anteriores plenos que iba a ser una parte dedicada al gasto corriente y la otra a la tan demandada pista de Pentratrack. O sea, que por nuestra parte, nuestro voto, por supuesto, será favorable. Nada más. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, boa noite a todas. Pois, como ben se indica no seu enunciado, é a cuarta partida do POS este ano, con lo cual imos repetir o que xa dixemos nas outras tres anteriores. Dada a situación do Concello, óptimo sería que destinásemos esos cartos para gasto corrente, pero debido aos plenos anteriores, o compromiso adquirido nos plenos anteriores, o normal é que se reserve esa partida para o que dixemos, para o PUM track. Pola nosa parte, o voto vai ser favorable, parecenos correcto. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois, na liña de todo aquí comentado, evidentemente, pois benvidos esos fondos da Diputación Provincial da Coruña. Evidentemente, pois, nesta primeira fase só se pode adicar, é dicir, o máis interesante é que se adique aos gastos correntes, a gastos xerais e, polo tanto, pois, o noso voto vai a ser favorable. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, algo que engadir? Nada máis que engadir, simplemente recordarlle aos membros da corporación e tamén que os veciños sexan coñecedores de que neste ano a Deputación Provincial da Coruña lle otorgou ao noso Concello a cantidade de 1.444.000 euros procedente do POS provincial con criterios totalmente obxectivos. Moitas grazas. Algo que engadir? Ben, pois, señor secretario, entendo tamén, despois do debate, que este punto se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte sería o punto quinto, elaboración e aprobación do regulamento da modalidade de teletraballo do Concello de Betanzos. Delegado de persoal, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. O documento que presentamos hoxe a este pleno é o resultado dun traballo serio, dialogado e planificado entre o Goberno Municipal e a representación sindical deste Concello. É un texto negociado e consensuado na Mesa Xeral de Negociación que busca seguir avanzando nun modelo de administración moderna, flexible e adaptada á realidade actual. Este regulamento nace co propósito de ordenar o teletraballo poñendo normas claras e equilibradas a unha modalidade que pode ser moi beneficiosa tanto para o persoal municipal como para o propio Concello. Falamos dunha ferramenta que facilita a conciliación da vida laboral e persoal, que pode mellorar a eficiencia e reducir desplazamentos, pero que ao mesmo tempo garante que os servizos públicos sigan funcionando con normalidade e con a mesma calidade de sempre. Por iso, o documento establece condicións moi claras. O teletraballo será sempre voluntario, reversible e compatible con modalidade presencial. Limítase a un máximo de 2 días por semana, non consecutivos, excluídos luns e venres, para asegurar unha boa cobertura presencial dos servizos. Tamén se incorpora un sistema de seguimento e evaluación para comprobar o cumprimento dos obxectivos e o impacto organizativo. Trátase, por tanto, dun regulamento pensado para funcionar con rigor e responsabilidade. De todo isto, tamén quero destacar os criterios sociais que recolle. Dá prioridade a quen teña fillos menores, persoas dependentes ao seu cargo, discapacidade ou sexa vítima de violencia de xénero. É un regulamento que aposta pola conciliación e a igualdade de oportunidades, non por privilexios. O texto tamén deixa claro que o teletraballo non supón ningún cambio nas condicións retributivos nin nos dereitos laborais. O persoal que teletraballe terá as mesmas obrigas, os mesmos horarios e o mesmo control de presenza que traballa de maneira presencial. En resumo, estamos ante un regulamento, como dicía anteriormente, moderno, equilibrado e que cumple coa normativa estatal e que foi elaborado, como tamén dicía ao principio, con pleno consenso e con vontade de acordo e de sentido común por todas as partes. Por tanto, quero aproveitar para agradecer a colaboración das organizacións sindicais e tamén do persoal técnico que participou na redacción deste documento. Grazas a ese traballo conxunto, o seu Concello de Betanzos dá un paso máis a esa modernización da súa administración e na mellora das condicións laborais do persoal. Por iso, como concelleiro de persoal, en representación da Mesa Xeral de Negociación, pedimos o voto favorable deste pleno para aprobar este regulamento, que representa un avance importante e que reforza o compromiso deste Goberno cun Concello máis eficiente e
e actualizado ás realidades sociais. Por tanto, propoño ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes puntos. Primeiro, aprobar inicialmente o regulamento da modalidade de teletraballo do Concello de Betanzos, nos termos que figuran neste expediente como anexo. Segundo, someter dita ordenanza municipal á información pública e audiencia dos interesados con publicación no boletín oficial da provincia e tabuleiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días para que se podan presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas por esta corporación. Simultaneamente, publicar o texto da ordenanza municipal no portal web do Concello de Betanzos co obxecto de dar audiencia aos cidadáns afectados e solicitar cantas achegas adicionais podan facerse por outras persoas ou entidades. E terceiro, último, de non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, considérase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno e o acordo de aprobación definitiva tácita da ordenanza. Co texto íntegro da mesa publicarase para o seu xeral coñecemento no tabuleiro de anuncios do Concello de Betanzos e no boletín oficial da provincia. Así mesmo, tamén estará a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello e, ademais, remitirase á Administración Xeral do Estado e ao Departamento correspondente á Comunidade Autónoma no prazo de 15 días a certificación que acredite a elevación definitiva da aprobación inicial, así como a copia autenticada. E cuarto e último, que non era o terceiro, facultar á alcaldesa para suscribir e asinar toda a clase de documentos relacionados con este asunto. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Señora alcaldesa, entendemos que sempre e cuando o trabajo que se realice igual, non vamos a ser obstáculos a empleos de tipo administrativo, ya que entendemos que en outros trabajos es totalmente imposible. Simplemente hai que regularlo, que ya está acordado con os representantes dos trabajadores. Nuestro voto será favorable. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Pois parecenos algo positivo, é dicir, é adaptarse ás novas tecnoloxías e á nova forma de vida que temos, e utilizalo para mellorar as nosas vidas no traballo e poder facilitar a nosa conciliación familiar e laboral. Como ben se indica no informe, pois chegouse a un acordo coa negociación correspondente dos representantes dos traballadores, non habendo alegacións de momento, parecenos correcto, pola nosa parte non vai haber problema tampouco. Grazas. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, na mesma liña, é certo que o teletraballo pois leva moitos anos non funcionando en moitas das administracións públicas, si ben é certo que pois hubo algo non que marcou non pois o impulso do teletraballo, que foi pois a pandemia que sufrimos coa COVID-19, e iso pois obrigou de alguna maneira, entre comillas, pois a que todas as administracións pois puxeran a funcionar non este sistema. E é algo que evidentemente pensamos que é moi positivo, precisamente por esa conciliación da vida laboral e familiar e por moitas outras condicionantes que poidan ter pois, os traballadores públicos, e ademais que pode ser positivo, pois como decía o voceiro do grupo de goberno, con respecto a evitar pois, moitos desplazamentos, etcétera, etcétera. Nos podemos poñer algún exemplo no que a nos atañe pois, con respecto pois, ás mesas de contratación que se celebran pois, vía digital, ou as comisións de programación, ou mesmo pois, recordaremos moitos dos que formábamos parte da corporación pois, naquel momento da COVID, que celebramos pois, sesións plenarias de forma digital. Quer decir, que o traballo continúa, quer decir, é algo positivo, e ademais, bueno, pois, pensamos que vai facilitar moito para moitas das persoas que forman parte non, da plantilla do Concello. Polo tanto, nada, o noso voto vai a ser favorable. Moitas grazas. Voceiro. Agradecer o voto de todos os grupos e tamén pois, agradecer o traballo realizado pois, tanto por a representación sindical como tamén polo equipo de goberno pois, que busca esa modernización e unha maior eficiencia pois, da administración, neste caso local, ao igual que están facendo pois, noutras administracións de outro ramo. Nada máis. Moitas grazas. Algo que engadir? Voceira nacionalista, algo que engadir? Ben, pois tamén despois do debate aprobamos este punto por unanimidade. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte. Punto seguinte, punto sexto, moción de concelleiro non adscrito relativo ao impulso, apoio e recuperación das festas populares de Betanzos. Concelleiro non adscrito, ten a palabra.
Gracias, señora alcaldesa, boas noites a todos e a todas. Imos a falar hoxe de festas, de tradición e, sobre todo, de cultura. Da cultura e as tradicións da nosa cidade. Procedo a ler a exposición de motivos da nosa moción para que todos os veciños coñezan o que hoxe traemos aquí. As festas e tradicións populares son un dos piares fundamentais da identidade de Betanzos. Representan a nosa historia viva, fortalecen os lazos veciñais e teñen un papel esencial na dinamización cultural, social e económica do municipio. Betanzos conta cun calendario festivo de gran riqueza e variedade, encabezado polas 3 celebracións grandes do ano, a Semana Santa, a Feira Medieval e as festas de San Roque, que atraen cada vez máis visitantes e proxectan o nome da nosa cidade por toda Galicia. Todas elas están declaradas de interés turístico de Galicia, no caso da Feira Medieval e da Semana Santa, e de interés turístico nacional as festas do patrón. Porén, non son as únicas festas que se celebran na cidade. Existen numerosas celebracións veciñais, parroquiais ou gastronómicas, moitas delas organizadas con esforzo e dedicación polas asociacións e as comisións de festas. É fundamental que o Concello apoie e acompañe este traballo veciñal, reforzando os recursos económicos e logísticos, pero tamén incentivando a colaboración cidadá e o espírito comunitario que dá sentido a estas festas. O obxectivo debe ser doble. Por unha banda, recuperar celebracións que antes se celebraban e, ademais, consolidar e fortalecer as festas parroquiais existentes, promovendo que máis veciños e veciñas participen na súa organización e asegurando a súa continuidade no tempo. Neste mesmo sentido, resulta necesario convocar e revitalizar a Comisión de Festas Municipal, como espazo de coordinación e diálogo entre Concello, as parroquias e as asociacións veciñais e o tecido hostaleiro, para planificar o calendario festivo e mellorar a cooperación institucional. Como todos vostedes saben, despois desta moción, e tamén hai que dicilo, da petición en rogos e preguntas do pleno pasado do BNG, fomos convocados e mañán celebrarase a Comisión de Festas. Así mesmo é necesario reimpulsar e enriquecer a Semana da Tortilla de Betanzos, seguindo o exemplo de outras festas gastronómicas de referencia en Galicia, incorporando actividades culturais, musicais e patrimoniais que axuden a consolidar a Betanzos como epicentro cultural e festivo de Galicia durante eses días. Outro aspecto relevante é a recuperación dos actos tradicionais do Entroido. O martes de Entroido, como todos saben, é festivo local e forma parte da nosa identidade. Ofrece unha gran oportunidade para reforzar a programación cultural e o atractivo turístico da cidade nestas datas. Tamén se podería promover a recuperación da festa do viño, recoñecendo a tradición vitivinícola da nosa comarca, así como poñer en valor outros produtos locais como o repolo, ademais de apoiar novas iniciativas cidadás como a Festa do Lúpulo, que demostran a capacidade de organización e creatividade da veciñanza. Finalmente, compra avanzar na protección e posta en valor das danzas gremiais, símbolo único da tradición betanceira, apoiando o proceso iniciado polo Concello para a súa declaración como ben de interese cultural e promovendo accións que garantan a súa conservación e difusión. En resumo, Betanzos debe apostar por un modelo de xestión festiva participativo, diverso e equilibrado, que recoñeza tanto as grandes celebracións como as máis pequenas, e que apoie por igual ás entidades e veciños que manteñan vivas as nosas tradicións. É polo exposto que propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Concello de Betanzos a convocar de forma regular a Comisión de Festas Municipal, coa participación das asociacións veciñais, culturais e hostaleiras, para coordinar o calendario de festas e mellorar a colaboración entre o Concello e os colectivos organizadores. Segundo, impulsar un plan de apoio, promoción e recuperación das festas populares, que inclúa liñas de axuda económica e logísticas, comisións e asociacións que manteñen as festas activas, apoio á recuperación de festas desaparecidas de interese histórico ou gastronómico, como a Festa do Viño e demais festas de barrios e parroquias, promoción de novos eventos que poñan en valor produtos locais. Terceiro, reformular e potenciar a Semana da Tortilla de Betanzos, incorporando unha programación cultural, artística e patrimonial, seguindo o modelo de outras festas gastronómicas galegas, para consolidar a súa proxección e facer de Betanzos un referente cultural e festivo de Galicia neses días. Cuarto, recuperar e ampliar os actos tradicionais do Entroido, poñendo en valor o seu carácter festivo e identitario e promover actividades que involucren a cidadanía e as entidades locais. Quinto, apoiar a tramitación da declaración das danzas gremiais como ben de interese cultural, promovendo accións de difusión, formación e posta en valor deste patrimonio inmaterial. E sexto e derradeiro, recoñecer e apoiar de forma equitativa todas as festas e celebracións do municipio, reforzando o acompañamento técnico e económico do Concello, ás asociacións veciñais e culturais, e garantindo un reparto transparente e adaptado ás necesidades de cada parroquia e colectivo. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas.
Pois nada, parecenos unha proposta boa, porque, pois eso, recolle bastantes propostas que temos feito no pasado, sobre todo as que fan referencia ás festas tradicionais, como é o Antroido ou a Festa do Viño, pois eso, que dé impulso tamén ás festas dos barrios. Parecenos correcto que se movan as festas do que son a festa patronal do San Roque, pois as parroquias como eran antes. Pola nosa parte vemos unha boa proposta e non temos ningunha pega. Imos votar a favor. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos. Ben, pois, dende este grupo compartimos todo o que ven manifestado nesta moción e tamén queremos recordar que en algunha ocasión xa temos traído a este salón de plenos propostas semellantes a esta. Apoiamos todo o que aquí se manifeste, queremos enfatizar tamén un pouco na proposta de acompañar a Semana da Tortilla ou a Semana do Pincho con eventos culturais, artísticos e patrimoniais que sitúen a Betanzos, máis aínda se cabe, como referente gastronómico, cultural e festivo dentro da nosa comunidade e do noso país. Todo o que sexa poñer en valor a nosa cultura e as nosas tradicións, pois benvido sexa. E aproveitamos tamén para agradecer públicamente a todas as asociacións, comerciantes e a cada veciño ou veciña que coa súa implicación dinamizan cultural, social e económicamente o noso concello ao longo do ano, porque sen ese labor xeneroso non sería posible manter nin recuperar tantas tradicións. Así que por iso moito máis, gracias. En resume, que o noso voto vai ser favorable. Moitas grazas. Delegada de Festas, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, concordamos en que as festas e tradicións populares son unha maneira única de coñecer a historia e as tradicións das vilas e cidades. Estas celebracións representan unha oportunidade de convivencia social, ademais dunha oportunidade cultural e económica no municipio. Como é ben sabido, moitas das celebracións son organizadas polo Departamento de Festas do Concello, contando sempre coas asociacións betanceiras, que participan activamente tanto nas festas de San Roque como na feira medieval. Mais tamén é certo que ao longo dos anos foronse perdendo algunhas celebracións parroquiais ou veciñais por diversos motivos. Desde o Goberno Municipal abogamos pola recuperación das mesmas. Dende hai varios anos, en aquelas parroquias onde a veciñanza non constitúe comisión de festas, é o Concello que leva bailes tradicionais e bombas de palenque para darlle carácter festivo á celebración. Outras si se manteñen, pero con programacións moito máis axustadas, como son o caso dos alborotados ou os remedios, que manteñen a tradición relixiosa, pero sen outra programación máis que a música tradicional coa que colaborou o Concello. Desde aquí queremos agradecer e poñer en valor o traballo das comisións que se constitúen, xa que non é algo doado. Eses antigos grupos de persoas voluntarias que desinteresadamente elaboraban un programa festivo, actualmente deben de constituirse en asociación para ter personalidade xurídica, contar cun acta fundacional, con estatutos e inscribirse no rexistro correspondente, ou ter un CIF para poder abrir unha conta corrente e contar cun seguro de responsabilidade civil. E despois de todo isto, contar coa financiación para poder levar a cabo estas festas. Este 2025, o Goberno Municipal apostou por primeira vez por unha liña de axudas para as comisións ou asociacións organizadoras de festas populares. Axudas que se sacan en concorrencia competitiva, polo tanto, o punto 6 xa queda reflectido en esta nova liña de axudas que se convocarán anualmente para todas as comisións constituídas no termo municipal. A axuda logística existiu sempre, polo tanto, estás a cumplir xa un dos acordos. A día de hoxe, constanos no Concello de Betanzos, constan no Concello de Betanzos 3 comisións que organizan festas. A esta liña de axudas, que por primeira vez se convocou, só se presentou unha delas. Quedou máis da metade do orzamento destinado sin usar, e podo asegurarlles que as comisións estaban enteradas, porque se contactou con cada unha delas. Polo tanto, o orzamento destinado a esta liña de axudas resultou suficiente para colaborar coa única que se presentou. En 2023 recuperouse a Octava da Ribeira, unha das festas con máis arraigamento en Betanzos, tras case 2 decenios sen celebrarse. O Concello, dende o primeiro día, foi necesario colaborador para poder recuperala, tanto de maneira económica como logística. Queremos agradecer de novo a comisión creada para o efecto. Entendendo a moción en sentido positivo e co ánimo de recuperar festas tradicionais no que estamos de acordo, dinse ao longo do texto algunhas inexactitudes. Falan de convocar e revitalizar a Comisión de Festas Municipais como espacio de coordinación e diálogo coas parroquias,
asociacións veciñais e tecido hostaleiro. Non mesturemos fabas con castañas. A Comisión de Festas é unha comisión informativa integrada exclusivamente por membros da corporación e de acordo á proporcionalidade existente nos grupos municipais, creada no pleno da corporación. Non confundamos a veciñanza dando a entender que non se convocan a esta comisión. Non se convocan porque non se poden convocar. Ben diferente sería un foro no que estén representadas tanto as asociacións como o tecido hostaleiro. Asociación non creada formalmente ata agora. Falan tamén de promover a recuperación da Festa do Viño. Gustaríame, en primeiro lugar, recordar por que deixou de celebrarse. Nas últimas edicións da festa apareceu de oficio persoal técnico das administracións competentes a pedir a expositores e expositoras documentación coa que non contaban. As persoas que se dedicaban á pequena produción de viño de Betanzos necesitaban contar con altas, rexistros, etc., cos que nos contaban, o que implicou multas, en algún caso, en non da administración local. A recuperación, o gallá, o que non hai son produtoras e produtores na comarca con estas características. Poderíamos organizala, pero dunha maneira diferente, con persoas produtoras de fora que estivesen en disposición de participar. E xa non sería o coñecido viño de Betanzos. Concordamos totalmente no tema do entroido. É unha festividade arraigada no noso municipio que merece maior cuidado e que non conta cunha celebración á altura. Intentamos ir mellorando ano a ano en colaboración co sector da hostelería que organiza o luns de carnaval e mellorando o tradicional enterro da sardiña. En canto á Semana da Tortilla, pois que merecería outro tipo de evento, unha opinión respetable e unha festa mellorable se tivésemos un orzamento maior. De todas maneiras, este evento foise modificando a petición dos hostaleiros, mas iso non significou que aumentase a participación. Pasouse de facer a cata semanal nos locais a facela de forma anónima, de que a decisión da tortilla gañadora se fixese non por membros do tecido asociativo, sino facela por cociñeiros de recoñecido prestixio, de concursar só con petisco a dar opción de participar con tortilla enteira. Sempre escoitamos os hosteleiros e vamos mellorando as bases de participación en base ás suxerencias que nos fan. Agora ben, a participación segue sendo moi baixa o noso entender para o que supón a tortilla a hostalería betanceira. Falan tamén de colaborar con novas iniciativas. Sempre o Concello está do lado das persoas organizadoras. Temos un exemplo ben recente, a Festa do Lúpulo, que acontou coa colaboración do Concello. Como ven na moción, son tantas as celebracións existentes as que se poderían mellorar ou incluso crear que lamentablemente temos que falar do tema orzamentario. Ideas moitas, capacidade de multiplicar os cartos, pois non temos. En canto aos acordos que nos propoñen, votaremos a favor. Eso sí, se reformulan o primeiro punto. Na Comisión Informativa de Festas non teñen cabidas as asociacións. Se se propón crear outro tipo de consello, si estaremos de acordo. E sobre o punto 2, impulsar un plan municipal de apoio, promoción e recuperación das festas populares, totalmente de acordo. Os exemplos que propoñen, discutibles, pero co enunciado do punto si estamos de acordo. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Ben, gracias, señora alcaldesa, para que non me esquezas, e sin problema reformulamos o punto primeiro, pois como desexen, pero é verdade que técnicamente non poden formar parte da Comisión de Festas ou persoas que non sexan membros desta corporación ou técnicos municipais, perfecto, pero podemos buscar a fórmula para que a súa voz sexa escoitada. De eso, reformulamos como vostede queira, incluso se nos propón unha redacción alternativa agora na segunda intervención, sen ningún problema. Vou tratar de ordear un pouco o meu desorden aquí para tratar de contestarlle. Agradecer o apoio dos grupos que así o manifestaron. Concordamos en varias das apreciacións que acaba de facer a voceira do grupo de goberno. Cando se fala de apoio ás festas parroquiais, e me refiro xa ás que se están celebrando, e as que se queren celebrar, pero moitas veces non hai medios, non sempre os medios son medios económicos. Temos un exemplo actualmente na veciñanza de Castro que están intentando buscar a fórmula de constituirse para poder recuperar as súas festas da ascensión, e moitas veces sucede o que está a sucederlles a eles, que os quebradeiros de cabeza veñen máis por eses trámites que hai que facer
que non polo tema económico, non? Entón, claro, aparte dese apoio económico e desas subvencións que, bueno, vai me tirar das orellas o BNG, pero non estamos moi de acordo en que sexan, neste caso, en concorrencia competitiva, porque, bueno, ao final, se hai 3 comisións de festa, o que hai que facer, na nosa opinión, é sentarse con elas e tratar de ver como se pode axudar, porque moitas veces non todos demandan o mismo. Neste caso, sí que queremos que o apoio técnico do Concello para poder axudar a quen ten a vontade, ten que ir a buscar cartos pola aldea, a petar nas portas, pois, eso, se a maior dificultade que ten é poderse constituir como asociación ou poder tal, pois vamos a botarlles unha man tamén co persoal técnico do Concello. É ao que nos referimos. Bueno, menciona que sempre sí que hai, digamos, un pouco de animación cando son as festas parroquiais, esas bombas, eses gaiteiros, está ben. As festas dos remedios e dos alborotados están recuperadas. Eu recordo, para que o recorde eu, non pode facer tanto, que nos alborotados aínda se facía a festa do viño mosto, eso, hai 15, 20 anos. Este ano ni sequera foi a banda municipal a procesión dos remedios. Vamos a intentar que o apoio do Concello ata co persoal que ten o Concello, por favor, que vai a ser un pouquiño maior, non? Co tema da Semana da Tortilla, pois eu voume quedar con unha anécdota que estaba eu ese día da final da tortilla vendo a propia final en directo por YouTube e, bueno, dali entre os comentarios, non, de forma informal, entre o presentador e os chefs que estaban exercendo de xurado, chegabas á conclusión e dicías algo así como que a tortilla de Betanzos non é a ideal para tomar un pincho de tortilla, non, senón que se perde algo, que dicían os chefs que se perden matices si tomamos un pincho, que o ideal sería tomar a tortilla inteira. E o formato e eu estou de acordo, e o formato da Semana da Tortilla de Betanzos é que a xente toma a tortilla de Betanzos por pinchos, é dicir, que quedou aí unha cousa un pouquiño extraña. Eu sí creo que se pode reformular a Semana da Tortilla, non digo que haya que volver o que houbo antes, pero sí que se pode facer que esa semana, que esa fin de semana grande da tortilla poida ser un evento de referencia en todo Galicia. E, bueno, no tema da festa do viño, pois, dicir que non hai produtores de viño ahora mismo en Betanzos que se poida... A ver, o Blanco Lexítimo penso que é unha oportunidade para Betanzos moi grande. Vamos a intentar, pois, igual non ten que ser solamente centrarse no viño, pero mira, en Esperela faise unha fin de semana de exaltación do viño e de produtos típicos da comarca que podemos tomar como exemplo. En fin, todo isto dende a cordialidade tratando de sumar e nunca restar, pero bueno, é unha opinión e deixamos esta moción aquí como proposta e como ideas, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, simplemente quería puntualizar o da concorrencia competitiva. Eso é para que haxa maior transparencia e para que haxa igualdade entre todas as asociacións. Xa sabemos que lles gusta moito o clientelismo, pero para evitar eso, o millor é ter a concorrencia competitiva. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceira popular. Máis nada, gracias. Voceira do Grupo de Goberno. Desde a total cordialidade. En canto á reformulación do primeiro punto, pídoos que o modifiquen por si queren crear un consello de festas coa participación veciñal, asociativa ou que lles parece oportuno, estaremos de acordo. Despois, en canto ás comisións de festas, falaba de uns trámites así como moi tediosos, son trámites que non marca o Concello. Son trámites que están marcados por outras institucións e, desde logo, non teñen máis que dirixirse ao Concello para solicitar esa axuda técnica se precisa. Insisto en que a axuda logística existiu sempre. Despois, falan tamén da Semana da Tortilla, volve a recordar o tema do pincho, que ademais andalle na cabeza, porque o vin que non me nas redes sociais. Esta foi unha demanda de algúns hosteleiros e desde hai 2 anos as bases recollen
que a hostelería non ten por que participar co pincho, pode participar só coa tortilla enteira. É dicir, intentamos cada ano escoitar o que nos piden e adaptar as bases para que a participación sea maior. O lamentable é que seguimos sin conseguilo. Tendo en conta o que a tortilla supón para a hostelería da Betanceira. Nada máis que eso. Nada máis, señora alcaldesa. Moitas grazas. Vou a facer dúas puntualizacións para que quede moi claro. Entendendo a moción en positivo e estando de acordo co espírito por completo. Falouse aquí de que había que escoitar as entidades, sentarse con elas. A todas escoitamos, aínda que non existise ata o momento ese Consello Municipal de Festas. Pero todas as que están en funcionamento ou aquelas que quixeron recuperar algunha festa de barrio ou parroquial, se lles escoitou, nos sentamos con elas e se apoiou non só económicamente, que tamén, senón de forma logística e a través do persoal municipal. Aclarar que a banda municipal é unha banda de mozos e mozas en formación que non é persoal municipal e que cando non acude a un evento como este ano, a procesión dos remedios, é porque non poden. Non é unha banda profesional e é moi diferente. Betanzos non conta cunha banda profesional. Estamos, ademais, encantados, encantadas de ter unha banda de formación de músicos, pero é verdade que non é profesional e que moitas veces estas persoas, por cuestións persoais, de estudos ou de traballo ou doutro tipo, pois non poden estar en todas as participacións que dende o Concello lles solicitamos. Pero constame que fan un esforzo enorme ao longo de todo o ano para así participar pois en todo o posible e ademais organizar moitos concertos ao longo do ano. Aclarar tamén que o que escoitou na retransmisión da final, se eu non entendín mal naquel momento que estaba ali presente, é que se falaba de que a tortilla de Betanzos, pola súa propia esencia, non é a típica que che poñen nun bar calquera como pincho cando che pides un café ou un refresco, porque pois non está o suficientemente cuajada, evidentemente, senón que é outra cousa, é para comer doutro xeito. Non entendín como que non era positivo dividila en 8, que é o que marcan as bases da Semana da Tortilla, porcións. Acordado, por certo, coa hostelería, entre a hostelería e o Concello. E insisto nalgo que dixo 2 veces a delegada de festas. O Concello fai un esforzo moi grande todo o ano para promocionar moitas cousas de Betanzos e tamén a tortilla, porque creo que temos o privilexio de que temos un produto gastronómico, primeiro, que o hai todo o ano, segundo, que leva o nome da nosa cidade no seu propio nome, e terceiro, que económicamente máis ou menos é asequible a inmensa maioría do público, e que creo que a economía local lle debe moito a tortilla de Betanzos, e por eso insisto en que a implicación creemos que podería e debería ser maior. E recordar que moitas festas gastronómicas de gran renome na nosa comunidade autónoma, non todas elas están organizadas polos concellos. Eso tamén hai que recordalo. Aquí si están organizadas polo Concello, as gastronómicas, cando menos, e a inmensa maioría delas.
Ben, con esa modificación no primeiro punto que aceptou de crear un Consello Municipal de Festas, algo independente da Comisión de Festas, entendo que esta moción se aproba por unanimidade. Señor secretario, que conste esa modificación no primeiro acordo, e con eso pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto sétimo, a moción do BNG sobre a reivindicación do día 25 de novembro e incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. Neste 2025 cumpríronse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista aprobada no 2007 despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo. Contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e, como consecuencia do patriarcado, ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que a sofren. Dende entón, grazas á presión da movilización feminista e ao esforzo de distintos colectivos, tamén no nacionalismo galego, houbo distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista en Galiza sofre a desidia do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e dos recortes aplicados nos servizos públicos durante as crisis económicas. Aspectos recollidos na lei como garantir a atención psicolóxica na atención primaria non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores ás aprobadas hai case 2 décadas e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as víctimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada das profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista. O ámbito xudicial segue trasladando unha enorme revictimización. Falta financiamento en persoal para os TIMS. En ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual. Eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazo ás iniciativas feministas de profesorado e estudantado. No verán do 2025 coñecemos o informe demoledor do Consello de Contas, no que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 2018-2022. Entre outras cuestións, este informe sinala que, maila a súa importancia, a Xunta de Galiza só destina a prevención un 3% dos recursos. Ademais, o informe sinala que o recorte de persoal e a falta de construcción dun sistema público e directo de atención ás víctimas, de maneira que o goberno galego foi descartando funcións que lle son propias aos concellos, sobrecargándoos ou privatizando os servizos. Así, no período 2018-2022, os centros de acollida para as víctimas de violencia son entidades municipais ou de propiedade privada. Tan só o Centro de Emerxencias para Víctimas de Violencia de Xénero é un centro propio. Da mesma maneira, tal e como denunciaron os colectivos feministas e profesionais e o BNG, no 2024 a Xunta privatiza os centros de crisis de 24 horas para atención da violencia sexual. Mais de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP segue ocultando a súa información. A privatización, precarización ou carencia de servicios públicos son un obstáculo na loita contra a violencia machista. É por iso que é fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servizos públicos. Algo tan sensible como a atención á violencia sexual non pode depender de empresas multiservicio vinculadas ao Partido Popular como o Eublen ou o OHL. Os graves incidentes coas pulseiras de control telemático no Estado que tamén son unha alerta sobre as carencias de recursos que están en mans privadas. Neste 2025 cúmprense tamén 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo hoxe cuestionado abertamente,
que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz, e que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Daquela, equiparábase por primeira vez a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construcción cultural susceptible de ser modificada no tempo a través dos procesos de socialización. Nun contexto de avance e normalización das posicións negacionistas que coincide coa defensa ultraliberal do baleirado dos servicios públicos, urxe unha resposta que aposte por máis feminismo, máis recursos e máis servicios públicos. Temos que denunciar de forma clara e directa que cuestionar a violencia machista é violencia machista e que privatizar e desmantelar os servicios públicos resta capacidade na loita pola igualdade contra a violencia machista. No 2024 foron asesinadas, segundo as estadísticas oficiais, 5 mulleres en Galicia. Hoxe hai máis de 6.000 casos activos en Biogen, e no que vai do 2025 houbo varios feminicidios e intentos de feminicidios na Galiza. A violencia machista é unha realidade incuestionable, constitúe un problema de dereitos humanos e é o principal problema da vida das mulleres e, polo tanto, as institucións deben reaccionar reforzando recursos e servicios públicos. Por este motivo, a Corporación Municipal do Concello de Betanzos denuncia que o negacionismo da violencia machista é unha forma de violencia machista e reafirma o seu compromiso co reforzo dos servicios públicos e o aumento dos recursos do sistema de protección de atención ás mulleres. E, así mesmo, anima a veciñanza da localidade a secundar as movilizacións do movemento feminismo galego. Por todo cando acontece, o Grupo Municipal do BNG solicitamos a aprobación dos seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galiza a adoptar as seguintes medidas. A. Atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e singularmente pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e á sensibilización, a planificación do orzamento planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. B. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a fixación de rateos mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obligatorio para o funcionamento do CIM. C. Reinternalizar no sistema público os centros de crisis de 24 horas na atención de mulleres víctimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar a súa posta en marcha no 2026 nunha axuda periódica específica para as víctimas de violencia sexual. E 2. Facultar a alcaldía e concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non nacionalista. Como nos faltarían hoy datos a día de hoy para contrarrestar o dar por buenos lo que ustedes traen o citan, voy a remitirme a lo que, bajo mi juicio, es de sentido común. Primero, condenamos sin paliativos cualquier tipo de violencia que se ejerza sobre la mujer y cualquier persona en situación de vulnerabilidad. Segundo, interesarnos pues si en el año 2025 ese informe que ustedes aluden está subsanado. Si así no fuese, instar a los organismos competentes del Gobierno de España y Xunta de Galicia a que doten de todos los medios, personal, centros y sobre todo corregir fallos como las pulseras y otros que puedan darse a veces por restricciones económicas. 3. Consideramos de suma importancia que la dotación de ayuda psicológica a las víctimas, así como asistencia para que puedan retornar a su vida cotidiana.
Por supuesto, nuestro voto será favorable, nada más. Moitas grazas, voceira popular. Señora alcaldesa. Ben, dende o noso grupo compartimos a finalidade de erradicar calquer forma de violencia contra as mulleres e reafirmamos o noso compromiso co 25N e co acompañamento ás víctimas. Pero non podemos avalar o relato que vostedes traen nesta moción porque minusvalora o traballo desenvolvido en Galicia e introduce afirmacións partidistas que non contribúen ao consenso local que esta materia demanda. Na nosa comunidade hai un marco normativo e recursos en expansión, a Lei de Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero, a nova Lei de Igualdade e a elaboración dunha lei de acoso de violencia digital. Ademais, os orzamentos previstos para 2026 superan os 24 millóns de euros na loita contra a violencia de xénero e os 28 millóns de euros en igualdade, preto de 53 millóns de euros en total, con reforzos de axudas directas, atención psicolóxica e xurídica, inserción laboral e solucións habitacionais para as víctimas. Tamén funcionan os 5 centros de crise 24 horas que están en Santiago, Ferrol, Lugo, Ourense e Vigo, e 84 CIMs que atenden a máis de 16.700 persoas ao ano, dentro dun plan integral de renovación dos CIM e campañas de prevención e coordinación local e universitaria. Así mesmo, compre exixir responsabilidade ao Goberno de España polos fallos do sistema de pulseiras antimaltrato e polos efectos da Lei Orgánica 10/2022 do só si e si, que provocou rebaixas de condena e escarcelacións en todo o Estado, tamén en Galicia, xerando revitimización que debe ser reparada. Por este motivo, imos presentar unha emenda á totalidade dos acordos desta moción, os cales imos entregar agora mesmo. Estes poñen o foco na coordinación institucional, a prevención efectiva e a mellora dos recursos en sectarismos. Esta proposta sustitúe os acordos do BNG por unha axenda operativa, verificable e cooperativa entre administracións, evitando calquera privatización ou descoordinación que poida poñer en risco a protección das víctimas e priorizando medidas que xa demostraron eficacia en Galicia. Reforzo dos CIM, centros en crise de 24 horas, campañas e coordinación local, así como dotación orzamentaria e soporte integral ás víctimas. En definitiva, sumamos por un 25N con un enfoque útil para Betanzos e para Galicia, rexeitando os sesgos partidistas e poñendo por diante as mulleres, as familias e os profesionais que as atenden. Mais nada de momento, moitas grazas. Vai entregar a... Sí. Gracias. Vai a dar lectura a enmenda ou non? Non? É cousa súa, decide vostede. Ben, como é o meu turno de palabra, despois refírome á enmenda que acaban de presentar. Eu, pola contra, coincido con algún matiz sen importancia. Dende o Grupo Socialista coincidimos, concordamos coa exposición de motivos e cos acordos que se plantexan nesta moción. Creemos firmemente nesa frase que se repite varias veces, que repetiu a voceira nacionalista varias veces, que fago miña, de que negar a violencia machista é violencia machista. Concordamos absolutamente con algo que se dixo aquí, que a víctima necesita unha atención integral, e a realidade é que a día de hoxe está moi lonxe de existir esa atención integral por todas as partes, e aquí sumo a todos e todas os que teñen que ver con este tema, moi lonxe de existir esa atención integral dende o minuto cero en diante ás mulleres e aos nenos e nenas vítimas de violencia, apelar ao incremento orzamentario tanto da Xunta de Galicia como do Goberno Central a destinar a este tema,
é totalmente insuficiente, non somos exemplo de nada, digo yo de corazón. Non é verdade que exista esa atención que as mulleres necesitan. Estamos lonxe dela. Sin entrar en polémicas partidistas, estamos, e falo de todos e todas, lonxe de dar esa atención que as vítimas necesitan e que as familias necesitan. Creo que é un tema no que deberíamos ir da man. Non mostrarnos orgullosos de algo que non podemos estar orgullosos nin orgullosas do que estamos a facer, porque todo é pouco. Non existen centros 24 horas suficientes, non existen CIN suficiente, non é verdade que exista esa realidade de acompañamento, de asesoramento continua que necesita a muller no primeiro momento. Non é unha realidade. Non podemos tapar o sol cun dedo, non existe. Cando menos no noso entorno, no que eu cando menos coñezo. Por tanto, non podo máis que concordar cos acordos que se propoñen. Poderían ser outros, poderían ser moitos máis, sí, pero concordamos absolutamente co que aquí se propón. Por tanto, por suposto, o voto do Partido Socialista será favorable. A expensas de que diga que aínda non puiden ler se aceptan ou non a emenda á totalidade proposta polo Partido Popular. Ben, dito eso, voceira nacionalista ten a palabra. Aclarar, non aceptamos a emenda que fagan desde o Partido Popular. Teñen que demostrar que están traballando nesto para poder falar e chegar a falar de algo. É dicir, a maneira que ten de traballar o Partido Popular en materia de violencia de xénero non concorda para nada ca visión do BNG. É dicir, volvemos a insistir, non hai orzamento, non pode ser que nunha comunidade como a nosa só un 3% dos recursos sexan os que van destinados á violencia de xénero. Non hai acompañamento, non hai persoal da Garda Civil para poder facer ese tipo de traballo. Decían vostedes, 84 CIMS, pois polo menos falta un, o de Betanzos, que non nos cansaremos de pedilo e de volver a decilo. Temos un COF, o que se hai que desprazar a Coruña, que está en desmantelamento. Como poden decir que hai suficientemente personal cando o COF da Coruña está baixo mínimos? É dicir, é que é unha vergoña. Despois, din que é un informe partidista. Non é un informe do BNG, é un informe do Consello de Contas, é un informe demoledor do Consello de Contas, é dicir, son eles os que din que está todo patas arriba, que non hai axuda para este tipo de mulleres, que non hai acompañamento, non hai axuda na atención primaria, non hai axuda en nada, é dicir, non é posible. E despois o único que fan é privatizar eses servizos ou sobrecargar aos concellos con servicios que non lles corresponden. Cando fagan o seu traballo e demostren que están para axudar as persoas de violencia de xénero, o voto do BNG será favorable, mentras non o aceptamos. Grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Vuelvo a retirar que nosotros no disponemos de los datos que ustedes manejan, pero ya hemos dicho que estamos en contra de cualquier tipo de violencia. Por supuesto, delegamos en la concejala y en la alcaldía para obrar en consecuencia. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Nada, simplemente puntualizar que parece que para o BNG o único traballo ben feito e a única opinión que vale é a súa e o dos demais está todo fatal. Vamos, polos suelos, discrepo. Eu creo que debíamos, concordando coa opinión da señora alcaldesa, ir todos da man e traballar xuntos para que as mulleres estemos máis protegidas e se reduzca a cero a violencia de xénero no noso país, en calquera sitio, vaya. Nada máis, que
pois que, aínda que non acepten a emenda, pois o noso voto vai ser a abstención. Moitas grazas. Ben, chámame a atención na súa emenda os puntos nos que instan a Xunta de Galicia. Podo concordar con varios dos que instan ao Concello a traballar en promoción da igualdade, formación do persoal municipal que existe, xa yo digo de antemán, etc. O que instan ao Goberno de España tamén podo concordar en varios puntos, pero a hora de instar a Xunta de Galicia parece que lles tembla máis a man as competencias en igualdade son da Xunta de Galicia. Sinceramente creo que se quedan moi cortas, sin tirar polos suelos nada. Non é verdade que este todo mal feito por ninguén. Nunca todo está mal feito, pero nunca todo está ben feito tampouco. Entón, eu referíame que deberíamos ir todos e todas da man neste tema. Eu quero creer que os grupos maioritarios en Galicia que estamos aquí representados, incluo os concelleiros non escritos, por suposto, estamos absolutamente de acordo no fondo da cuestión. Pídolles ao Partido Popular, neste caso, pídolles con absoluto respeto que se afasten de quen nega a violencia contra as mulleres, que existe, sabémolo, que se está incrementando esta idea. Pídolles como muller, como alcaldesa e como membro doutro grupo político, que se afasten de quen nega a violencia contra as mulleres. Eso como formación política. E pídolles que insten aos seus compañeiros e compañeiras da Xunta de Galicia a que aumenten máis se cabe as políticas dirixidas contra a violencia contra as mulleres, porque son insuficientes, insisto, e as políticas de igualdade, porque tamén son insuficientes. Non quero dicir que todo este mal, nin moito menos. Dende os concellos facemos esforzos enormes nos dous temas, na loita contra a violencia de xénero e na loita pola igualdade. Moitas das cousas que plantexan nestes puntos que instan ao Concello saben, ou deberían saber, que se desenvolven, que se levan anos desenvolvendo e que se desenvolven. Betanzos xa está no sistema Biogen, a Policía Local xa forma parte do sistema Biogen, xa temos unha mesa local institucional consolidada e que se reúne con frecuencia, que se vai reunir o mes que ven. Xa colaboramos cos centros educativos na medida das nosas e das súas posibilidades tamén, aseguro yo, en temas de coeducación e de igualdade. En fin, todo é mellorable, evidentemente. O que decía antes, nin se fai todo mal, nin todo ben. Sempre se pode ou se debería facer máis, porque, insisto, é absolutamente, e collámolo na máis grandiosa interpretación da palabra, absolutamente insuficiente. Absolutamente. Que ninguén pense que unha muller que hoxe sexa víctima de violencia decida dar o paso de denuncialo, o ten fácil. Porque non o ten fácil. Hai que animalas a denuncialo, evidentemente. Teñen axuda, sí, pero non é suficiente. Iso tamén é verdade, hai que decilo.
cando menos, insisto, coñezo Galicia, non coñezo máis alá, pero non creo que varíe moito. E os datos están enriba da mesa. Falaba a voceira nacionalista de datos a nivel de Galicia, pero se extrapolan ao resto de comunidades, pois a cousa non mellora ou empeora, co cual deberíamos reflexionar, e quen pode lexislar e tomar decisións, chegamos tarde, xa vamos todos tarde. Ben, pois entendo que non aceptan a emenda, entón, coa moción tal como se presentou, señor secretario, que se someta a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, pois queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, dos concelleiros non adscritos e do Partido Socialista, e a abstención do Partido Popular. Punto seguinte. Moción do BNG sobre o control de plantacións de especies pirófitas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. A vaga de incendios que viviu Galiza o pasado verán deixou as claras a necesidade de controlar a presencia de especies pirófitas, eucaliptos e outras, nas proximidades das vivendas, dos núcleos poboacionais e das estradas e camiños, como recollen a Lei 3 de 2007, do 9 de abril, de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, que obriga as persoas propietarias a manter limpas as parcelas nunha franxa mínima de 50 metros arredor de vivendas, núcleos habitados, edificios ou instalacións. Como xa foi debatido neste pleno, compre que a Administración competente insta aos propietarios das parcelas a manter os seus terreos, mas tamén é necesario que a Administración competente vele pola prohibición de plantar especies pirófitas en zonas potencialmente perigosas. Nas semanas pasadas, coñecíamos que a plataforma veciñal Infesta non se contamina presentara máis de 50 denuncias pola proximidade das plantacións ás súas vivendas e pola existencia de eucaliptos invadindo a calzada ou rodeando os tendidos eléctricos. Estas denuncias, que inicialmente non foron atendidas, foron escoitadas logo dunha reunión co responsable de infraestructuras da Xunta de Galiza. No BNG, alegrámonos de que a Xunta, a Administración competente na prevención contra incendios, escoitas as reivindicacións destes veciños e veciñas e agardamos que esa vigilancia se faga extensiva a todo o territorio municipal de Betanzos. E por todo iso, solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galiza a adoptar as medidas que sexan necesarias para garantir a ausencia de plantacións de especies pirófitas nunha franxa mínima de 50 metros arredor de vivendas, núcleos habitados, edificios ou instalacións, así como das estradas, camiños e vías. E 2. Facultar a Alcaldía a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Nosotros siempre estamos insistiendo con la limpieza de fincas y maleza, por el riesgo que esto supone. Por lo cual vemos bien que no se planten a menos de 50 metros de las viviendas ninguna especie de arboleda que pueda ocasionar riesgo de incendio. Sin más, nuestro voto, por supuesto, será favorable. Nada más. Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois compartimos a preocupación manifestada na moción do BNG en relación coa presencia de especies pirófitas en zonas de risco e co perigo que isto supón para a seguridade da veciñanza, das vivendas e das infraestructuras. É evidente que a prevención dos incendios forestais é unha prioridade que debe unirnos a todos os grupos, e non obstante tamén é certo que a obriga de manter franxas de 50 metros libres de especies pirófitas xa está recollida na Lei 3/2007 de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, e que é a Xunta de Galicia, como administración competente, quen dispón dos medios e das competencias para facer cumprir esta normativa. Por iso, dentro do noso grupo, entendemos que o útil non é limitarse a reiterar o que xa establece a lei, senón engadir medidas concretas que axuden a mellorar o seu cumprimento real. A experiencia demostra que é difícil controlar cada parcela do territorio, e por iso é clave a colaboración da veciñanza, que pode comunicar situacións de risco e facilitar a actuación das autoridades. Iso sí, sen trasladarlles a responsabilidade que corresponde á administración, senón fomentando a súa participación activa na prevención. Neste sentido, propoñemos reforzar a información e a concienciación tanto dende a Xunta como dende o Concello. Campañas que expliquen con claridade as obrigas legais, os riscos derivados do incumprimento e os mecanismos de comunicación dispoñibles para denunciar plantacións ilegais. Deste xeito, o Concello de Betanzos non se limita a aprobar unha moción simbólica, senón que contribúa a mellora a eficacia da normativa, sumando á cidadanía e ás administracións nunha responsabilidade compartida.
En resumo, apoiamos o espírito da moción, pero creemos necesario complementala con un enfoque máis práctico e proactivo, que é o que recollen os acordos que imos dar lectura para engadir aos acordos da moción xa presentada. E os acordos son instar a Xunta de Galicia a adoptar as medidas que sexan necesarias para garantir a ausencia de plantacións de especies pirófitas nunha franxa mínima de 50 metros alrededor de vivendas, núcleos habitados, edificios ou instalacións, así como das estradas, camiños e vías. Instar a Xunta de Galicia a intensificar as campañas informativas sobre a obriga legal de manter estas franxas de protección libres de especies pirófitas, así como difundir os mecanismos dispoñibles para que a veciñanza poida comunicar posibles incumprimentos en colaboración cos servicios de inspección correspondentes. Instar ao Concello de Betanzos a desenvolver campañas de sensibilización e información dirixidas aos propietarios de parcelas, recordando a súa obriga de mantelas limpas e seguras. Mais nada e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o asunto que tratamos hoxe non é novo neste pleno, xa o debatemos no pasado pleno, en diferentes ocasións, pois en plenos anteriores, porque é un tema que, como dicía, se repite pois habitualmente ano tras ano. Isto é resultado da falta de planificación forestal da administración competente, que é a Xunta de Galicia, que ten todo o territorio galego pois abandonado e co evidente perigo que eso supón. A moción que presenta hoxe o Bloque Nacionalista Galego consideramos que pon o foco nun problema que vai máis alá do puramente ambiental. Trátase dun asunto que afecta directamente a seguridade das persoas, a saúde pública e evidentemente ao futuro do noso monte. As chamadas especies pirófitas, como o eucalipto ou o piñeiro, son plantas que arden con facilidade, que acumulan combustible e que rebrotan con forza despois dun incendio. Nun territorio tan poboado e fragmentado como o galego, iso convertese nun gran risco estrutural. Neste sentido, a lei é clara. Deben de manterse, tal e como xa se mencionou anteriormente, franxas de 50 metros libres de especies pirófitas alrededor das vivendas e das estradas, pero o problema non é a norma. O problema é que a Xunta de Galicia non fai que se cumpre, e esa é a raíz de moitos dos problemas que estamos a vivir no día de hoxe. O Partido Popular de Galicia leva anos prometendo un novo modelo forestal, pero a realidade é que non hai planificación, non hai seguimento, e evidentemente non hai vontade política. A Xunta garda os plans nun caixón, culpa aos concellos e aos propietarios, pero nunca asume a súa responsabilidade. E, mentres tanto, os montes seguen ardendo e no evidente abandono. Por repetir, este pasado verán, os datos que se sucederon pois son demoledores. Máis de 120.000 hectáreas queimadas no mes de agosto e máis de 59.000 no conxunto do ano, segundo os datos oficiais da Unión Europea. Unha das campañas máis graves da última década, e que máis la iso, a Televisión de Galicia tentou minimizar o que estaba pasando falando dun chan espido ou dun impacto menor, cando todos sabemos que arderon aldeas, explotacións e zonas de gran protección. Ese intento de blanquear a realidade verdadeiramente é indignante. Galicia non precisa propaganda, senón que necesita verdade, responsabilidade e acción. E o máis grave é que despois dos lumes a Xunta de Galicia segue sen dar resposta. Mesmamente, hoxe, a Voz de Galicia publica unha nova na que sinala que os alcaldes de Valdeorras amosan o seu malestar porque despois dos incendios ninguén da Xunta de Galicia se encargou de xestionar o arrastre das cinzas nin de adoptar medidas urxentes de recuperación. A día de hoxe non poden beber auga potable. Pasaron semanas e os concellos están sós, advertindo o risco de contaminación dos ríos e de erosión do solo, mentre o goberno galego mira para outro lado. Iso ven a demostrar o que vimos dicindo desde fai moitos anos, que non hai planificación, nin antes nin despois do lume, solo cinismo e publicidade. Por tanto, desde o Partido Socialista de Galicia temos claro o que hai que facer, que mudar o rumbo desta política forestal. Non se trata de prohibir por prohibir, senón de planificar con intelixencia, de apostar polas especies autóctonas que axudan a frear o lume e a recuperar o equilibrio natural. O carballo, o castiñeiro, o bidueiro ou a sobreiro son especies propias adaptadas ao noso territorio que manteñen a humidade do chan, estabilizan o solo e reducen o risco de incendio. Iso que debemos de potenciar, o que é o noso e o que nos identifica e o que realmente pode funcionar para Galicia.
Hai exemplos en Europa que demostran que isto é posible. En Escocia, o proxecto Trees for Life leva anos restaurando bosques autóctonos e creando ecosistemas máis resistentes. E o programa europeo Superben mostra que a restauración de especies nativos non só reduce os incendios, senón que xera emprego e revitaliza a zona rural. Pero en Galicia, como dicía, a realidade é diferente. O que temos é unha xunta que improvisa, que delega as súas obrigas e que converte cada incendio nun problema de comunicación máis que nun problema de xestión. Esa actitude, esa maneira de gobernar é a que nos trouxo ata aquí. Por iso, esta moción é oportuna e necesaria, porque non se trata de buscar culpables entre os concellos ni entre os veciños, senón de poñer o foco na responsabilidade real, que é da Xunta de Galicia e do Partido Popular. Son eles os que teñen as competencias e que teñen a obriga de planificar, coordinar e, como non, protexer o territorio. Desde os socialistas de Galicia seguiremos defendendo un modelo forestal serio, moderno e evidentemente galego. Un modelo, como dicía, baseado na diversidade, na prevención e na cooperación entre administracións. Un modelo que desenvolva o monte, o seu valor, que devolva ao monte, o seu valor económico, social e ambiental, porque está claro que é Galicia que non pode vivir pendente do lume cada verán, senón que Galicia merece vivir co seu monte e do seu monte con planificación e con futuro. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, se hai algo que demostrou a vaga de lumes do verán pasado é que temos un serio problema coa xestión ou coa carencia de xestión do monte galego e que esa carencia de xestión forestal e a falta de prevención de incendios pon en perigo non só as infraestructuras do noso medio rural, senón tamén a seguridade da cidadanía. E a seguridade debe primar ante todo e ser a base alrededor da que se artelle calquera actuación de calquera institución. Nos creemos que se deben desenvolver medidas que sexan, todas aquelas as medidas que sexan necesarias para garantir a seguridade desa cidadanía, da veciñanza que vive no medio rural. E creemos firmemente en que se debe actuar e tomar medidas, non facer fotos nin facer pósters. E isto é un paso, é dicir, tomar esas medidas, poñer en práctica a legislación coa que xa contamos, é un primeiro paso que non resolve o problema, porque o que temos é un problema estrutural, un problema que, como decía o voceiro do equipo de goberno, que me pisou a práctica totalidade do discurso, non se vai resolver poñendo parches, porque ten que ver coa mudanza completa do modelo de xestión do forestal galego, un modelo enfocado ao monocultivo de especies pirófitas e fundamentalmente de eucaliptos. É dicir, podemos facer todas as campañas de publicidade que vostede queira, pero seguimos inzando o noso bosque de árbores que son teas, son como mistos que arden como nada, que provocan unhos incendios nunca vistos, incendios de cuarta xeración xa falan, e que traen consigo unhas consecuencias para a vida das persoas e para o propio medio rural que nunca víramos con anterioridade. Sobre quen debe facer isto? Pois a lei de 9 de abril de 2027 deixo moi claro, corresponde á Xunta de Galiza, entón non temos moi claro tampouco porque se lle pide ao Concello de Betanzos que faga unha campaña de publicidade. Para que? Se non ten competencias nese sentido. O único que queremos é que a Xunta tome todas aquelas accións que sexan precisos para que a lei se cumpra. Porque a lei está ben, claro que sí, ninguén lle dixo que a lei estivera mal, pero hai que cumprila. Xa temos dito nesta sala de plenos que parece que hai leis que se fan de cara a galería para cubrir expedientes, mas que non hai ningún tipo de vontade política en cumprilas. E o problema é este. Non hai vontade. E poden investir todos os cartos que queiran en campañas publicitarias. Se non hai vontade en que a situación cambie, vai seguir producíndose exactamente o mesmo. Porque se non se cambia o proxecto, o resultado é igual. Se sigue sumando 2 máis 2, vai seguir dando 4. Entón, vale, fagamos campañas, pero, sobre todo, actuemos. O que debe facer a Xunta de Galicia é poñer a traballar o funcionariado de medio rural para que se tome nota de todas aquelas parcelas que están incumplindo a legislación, que son fáciles de ver, pódense ver a través do Google Maps, e tomar as medidas que sexan necesarias. Iso sí que sería unha medida eficaz, non facer pósters e campañas de publicidade, porque a publicidade pode estar moi ben, pero se despois é ocultada pola mentira, tampouco vale de nada.
se despois sai o presidente da Xunta, o máximo responsable do goberno galego, dicindo que, total, só arderon pedras, que máis dá? Reitero, podemos seguir botando balóns fora, dicindo que o que hai que facer é dar a coñecer a legislación, pero se non se toman outro tipo de medidas non vai cambiar o resultado. E, obviamente, se non hai vontade de que cambie, vai seguir pasando exactamente o mesmo. Agradecemos o voto de quen así o manifestou e obviamente, non imos aceptar a súa emenda a nosa moción. Moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Muy brevemente, como es actual en mí. Estamos en Galicia y es imposible hacer desaparecer todo nuestro verde, bueno o malo, pero sí, por supuesto, mejorar la vida y tranquilidad de nuestros vecinos. Nada más. Moitas grazas, voceira popular. Vou volver a darles lectura aos dous acordos, ademais do que traía o BNG, porque pon instar a Xunta de Galicia a intensificar as campañas informativas sobre a obriga legal de manter estas franxas de protección libres de especies peirófitas, así como difundir os mecanismos disponibles para que a veciñanza poida comunicar posibles incumprimentos en colaboración cos servicios de inspección correspondentes, é dicir, colaborando coa Xunta. Instar o Concello de Betanzos a desenvolver campañas de sensibilización e información dirixidas aos propietarios de parcelas, recordando a súa obriga de mantelas limpas e seguras. Non é botar balóns fora, é simplemente querer colaborar entre as institucións e os veciños. E despois outra cousa, que se a lei para vostedes está mal feita e non sirve e non se aplica, traian propostas novas que vostedes consideren que vai mellorar moito a situación, non traian unha lei que xa está feita para que se volva a votar e a poñer en cumprimento. Mais nada, moitas gracias. Voceiro socialista. Simplemente dúas cuestións. Eu considero, ou por lo menos creo, que calquera propietario sabe cal é a responsabilidade que ten, ben sexa dunha parcela, dunha vivenda ou do que sexa. Simplemente decir, maior campaña informativa que fai o Concello de Betanzos con máis de 700 requirimentos, eu creo que máis claro agua, vamos. 730 e pico requirimentos ao longo deste verán. Mellor campaña informativa imposible. Nada máis. Señor secretario, que se someta a votación este punto. Entendo que non se acepta a emenda tal e como foi presentada a moción. Vale. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois apróbase por unanimidade. Punto seguinte. Ui, un segundiño. Estaba notando... Teño aquí. Sí, pero xusto pechei a... Xa teño, A ver, estamos no punto seguinte que a moción do BNG sobre melloras no transporte escolar nos centros educativos de Betanzos. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Desde os últimos anos, a poboación galega ven sufrindo unha serie de cambios nas liñas de transporte público colectivo por estrada que dan lugar a un empeoramento da calidade do servizo. Primeiro, estes cambios afectaron as liñas de transporte que unen Betanzos coa Coruña e con Ferrol, que se viron francamente reducidas e que foron obxecto de numerosas queixas polas usuarias, polas administracións públicas e por partidos políticos como o BNG. Nun segundo momento, estas mudanzas tiveron como obxecto a conversión das liñas de transporte escolar en liñas de transporte integrado, que deixaron de depender da Consellería de Educación e pasaron a formar parte da Consellería de Mobilidade, e que pasaron a mesturar escolares con usuarias adultas. Na práctica, estes cambios levaban consigo que moitas das crianzas usuarias deixaran de ter praza no servizo e pasasen a ser simples pasaxeiros. Desde este momento, hai 4 anos, os problemas coas liñas de transporte escolar e integrado acumúlanse na comarca. Por poñer un exemplo, as liñas 7, 8, 12 e Francisco Vales Viñamarín están completamente saturadas e ano tras ano dúcias de crianzas quedan fora por falta de prazas. A resposta da Xunta de Galiza sempre fai referencia á diferenza entre as usuarias excepcionais e as usuarias de dereito, as que viven a máis de 2 km do centro educativo, esquecendo que todas son alumnas dun mesmo centro escolar e que todas deberían ter dereito a chegar ao seu centro educativo a través do transporte público. Desde o inicio do curso 25-26, as queixas acrecentáronse. Así, soubemos a través dos medios de comunicación e das denuncias do BNG que o estudantado de Miño tiña serios problemas para se desplazaren aos institutos de Betanzos, véndose moitos deles na obriga de viaxar de pé no autobús,
Coñecemos tamén da falta de transporte escolar na quenda de tarde para alumnado de Illas das Mariñas que se despraza desde 12 Suras, usuarios de pleno dereito neste caso. En estes días soubemos da saturación das liñas 7 e 8 e 9 do CEIP Francisco Vélez Villamarín, onde moitos nenos e nenas volveron quedarse en prazas, especialmente nas paradas de Bellavista e do Mandeo. No BDG consideramos que todo alumnado que curso o ensino oficial debería ter dereito a unha praza de bus pública, independentemente da distancia ao centro escolar, pois esta é a mellor maneira de evitar a saturación do tráfico nas entradas e saídas da escola e para axudar na conciliación da vida laboral, escolar e familiar. E por todo iso, solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a Xunta de Galicia a adoptar as medidas que sexan necesarias para garantir prazas no servizo de transporte escolar ou de transporte público integrado para todo o alumnado dos centros educativos de Betanzos. En segundo lugar, instar a Xunta de Galicia a prestar o servizo de transporte escolar ou de transporte público integrado nunhas condicións que garantan a seguridade das persoas usuarias. En terceiro lugar, facultar a Alcaldía e Concellera en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas. Moitas grazas. Vos, concelleiro, non ha escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois estamos de acordo coa exposición de motivos da moción do BNG, porque é certo que neste inicio de curso pois estamos a vivir problemas importantes co transporte escolar e é verdade que as familias pois queixanse de que as líneas están saturadas e hai nenos e nenas que quedan sen plaza. Ademais, en moitos casos pois demóstrase que o servicio non funciona como debería. En esta situación nos entendemos que ten que ser o Concello o que este ao lado desas familias e o que abandeire pois esas exixencias ante a Xunta de Galicia dunha solución urxente, sobre todo neses casos nos que o alumnado ten dereito pleno a transporte e a pesar diso pois non o está recibindo. Agora ben, tamén é certo que o debate pois non é tan sinxelo. O cambio de modelo de transporte escolar a transporte público integrado nalgúns casos pois trouxo consecuencias que ao noso entender non se valoraron ben. Mesturar o alumnado con usuarios adultos pode ter sentido en algúns casos, pero na práctica pois o que provocou foi desorde e inseguridade. Cando xuntamos isto cun número limitado de autobuses e cunha planificación que nos consideramos neste caso deficiente, pois pasa o que estamos vendo. Coincidimos en que hai que mellorar o servizo, hai que garantizar a seguridade de todos os rapaces. Hai algún vídeo por aí circulando nas redes sociais que é unha auténtica barbaridade. Eu creo que ningún de nós queremos ver nin vostedes os seus fillos, nin a ningún familiar nesa situación, non? Pero tamén queremos ser un pouco realistas e nos entendemos que non todos os alumnos están na mesma situación. Si é verdade que son todos alumnos do mesmo centro escolar, é verdade, pero non é o mismo residir en Miño ou en Ozacesuras que vivir a 1 kilómetro do centro, e nós entendemos pois que, dada a situación que estamos a vivir, o ideal sería que todos tivesen pois o mesmo servizo, pero neste caso entendemos que hai que establecer prioridades e a prioridade pois deben tela os nenos e nenas que viven máis lonxe, non onde non teñen unha alternativa tan segura para desplazarse. Cal ten que ser a alternativa? E aí sí que entra pois un pouco o Concello pois estudar outras medidas para poder axudar as familias que viven máis preto, mellorar as beirarrúas, pasos seguros ou reforzar pois un servizo de acompañamento escolar para os máis pequechos, porque o que non podemos pedir é o que vemos que é imposible, non? Entendemos que neste caso hai que priorizar os recursos onde son máis necesarios. En definitiva, queda claro que nós entendemos e compartimos o fondo da moción, discrepamos un pouco nesa parte que pretende igualar todas as situacións, porque entendemos que a distancia sí que pode ser pois un criterio a ter en conta, pero en definitiva defendemos un transporte escolar seguro, planificado, con criterio e sobre todo que garanta as prazas para todos os alumnos que o precise e que sobre todo que non obrigue a ningunha familia a improvisar cada mañá. Polo momento nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, por todos e por todas son coñecidas pois as incidencias, non, que se levan detectado non só neste curso escolar, senón, bueno, pois xa nos últimos.
Non hai máis que abrir o periódico pois prácticamente todos os días cando se inicia o curso escolar e é certo, por todos e todas coñecido tamén, que dende o cambio de modelo do transporte, bueno, pois probablemente se veu acrecentado, non? Todas estas incidencias. Algúnas, evidentemente, teñen posibilidade de solución, é dicir, aquí falan de, bueno, pues de algún caso en Miño. Estou dicindo algunha barbaridade ou... Digo que algunhas poden ter solución, pois falan de cuestións de Miño en concreto, dos alumnos do alumnado de Miño que ven a centros educativos a Betanzos, de Oza-Cesuras tamén. A información que nós temos é que con respecto ao alumnado de Miño, en base a todas as múltiples incidencias que se detectaron no inicio deste curso, se está a estudar a posibilidade de incorporar unha nova liña para facilitar o desplazamento deste alumnado e darlle a solución que, polo que sabemos, pois se pode dar pois nas próximas datas, que o gallá así sexa. Pero, bueno, seguramente pois o Concello, que decir que quen se senta pois nesa mesa, non, a falar coa Xunta de Galicia, terá información, pois supoño que sobre eso. No caso que falan de Oza-Cesuras, que polo que nos entendemos son aqueles alumnos que van a comer a casa e teñen que volver pola tarde. Bueno, pois o que di o servicio de transporte, que non habería viabilidade de que poidan facer o servicio de saída do centro, ir ali e volver. Non sei se se refire a eso, senón, pois mo aclara, porque, decir, eu falo, decir, polo que me din que eu non teño coñecemento certero sobre eso. Pero, bueno, resumindo, quero dicir que todos coñecemos as incidencias que hai, evidentemente todos e todas creo que estaremos de acordo en que, bueno, pues que este non é un servicio con respecto a esas incidencias completo, quero dicir, como debe de ser. Penso que temos un servicio de transporte escolar importante, quero dicir que se dá un bo servicio, pero evidentemente sempre que haxa unha única incidencia, pois xa hai un problema. Polo tanto, non é por escurrir o bulto, pero é algo que dende ese cambio de modelo, pois, bueno, pois de moi mal, pois fomos, que decir, reducindo, non, esas incidencias. Todavía non están solventadas todas, senón non estaríamos falando diso. Pero despois, con respecto ao que, bueno, que falan evidentemente sobre ese alumnado, non, que estudia no CEI Vales Villamarín, nas paradas de Saavedra Meneses en Bellavista, que, bueno, que está a menos desos 2 kilómetros que marca a legislación. Claro, eu non inventei a legislación, o primeiro que habería que facer sería cambiar esa legislación. Que ocorre? Que polo momento, ata o de agora, ese alumnado non ten dereito, que decir, calquera de nós que estudiamos no CEI Vales Villamarín, eu o recordo, quero dicir, non tiña dereito. Xa hai uns cantos anos que estudiei no CEI Vales Villamarín. Eso non é excusa, pero sí, é dicir, o que habería que facer sería modificar esas normas que nós dende aquí creo que non temos posibilidade. É dicir, entonces compartimos, lóxicamente, que se ten que dar un servicio pois, para todo o alumnado que ten ese dereito recoñecido, que non pode ser que non teñan prazas de autobuses. Con respecto a outro, bueno, pois xa temos as nosas, bueno, pois, premura, evidentemente, baseándonos pois, nas normas e na legislación actual que, como dixen, habería que cambiar. Máis nada nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Sofía, falta mal. Perdón. Voceiro socialista, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, o que está pasando co transporte escolar en Galicia, polo xeral, se o podemos calificar de alguma maneira, pois é unha vergoña, pero como xa se mencionou aquí, non é un problema
novo nin un erro puntual, senón é que é a consecuencia directa dun modelo que nos consideramos que está mal deseñado, todavía pois peor xestionado pola Xunta de Galicia, que ven a demostrar nos últimos anos que non entende o que significa prestar un servizo público de calidade. Para nós, o fondo do problema é claro, é que confunden o que é transporte escolar cun bus de liña calquera. Vostedes quixeron facer un modelo integrado, supuestamente máis moderno, con esa palabra que tanto utilizan, eficiente, pero o resultado é o de sempre, xusto o contrario, un sistema desorganizado, con menos plazas, con máis queixas e con moita xente que habitualmente queda fora. E todo en nome desa, como dicía, eficiencia que tanta repiten. Esa idea de facer máis con menos, que decía Mariano Rajoy, pero que sabemos como acaba. Fan menos, con menos e mal. Porque o transporte escolar para vostedes se mide con estadísticas, en aforros, e non como debe de ser, que con seguridade, con planificación e cos dereitos que teñen os nenos e as nenas. E cando un goberno non sabe distinguir entre mover pasaxeiros e garantir o acceso á educación, o resultado é o que temos hoxe. Autobuses saturados, horarios imposibles e familias, moitas familias desesperadas, non son incidentes. Aquí en Betanzos non fai falta explicalo. As liñas, tal e como mencionou o BNG na súa exposición de motivos, as liñas 7, 8 e 9 do Francisco Vales Villamarín volven a estar saturadas outro ano máis, e moitos nenas e nenas da zona de Bellavista, de Saavedra Meneses ou Mandeo quedaron outra vez sen praza. E levamos anos dicindo sempre o mesmo, curso tras curso, sen que a Xunta mova un dedo. O alumnado que ven tamén de Miño ou de Oza Cesuras aos institutos de Betanzos segue viaxando de pé, porque os buses van a reventar, pero a Xunta non se dá conta de que falamos de menores de idade, que teñen que facer cada día un traxecto, e a Xunta pois sigue continuando ese problema, negando ese problema e dicindo, como acaba de dicir pois a portavoz do Grupo Popular, que son incidencias puntuais, que ao contrario de reducirse cada vez, cada curso aumentan máis. Pero, como tamén dicía vostede, señora Vázquez, cada mes de setembro de cada ano pasa o mesmo, nos mesmos sitios e con mesma xente afectado. Por tanto, non é algo puntual ou unha incidencia menor, é un modelo, baixo nosa idea, que evidentemente non funciona. E, mentres tanto, nós, os concellos, temos que dar a cara. Somos quenes reciben as queixas das familias, quenes intenta buscar solucións, e quen acaba asumindo un malestar que evidentemente non nos corresponde, porque evidentemente, como moitas outras cousas que debatimos nesta sala, son competencia da Xunta de Galicia. Hai apenas uns días, o 21 de outubro, no periódico La Voz de Galicia, se publicaba unha noticia que dicía que o transporte metropolitano entre Betanzos e Miño está peor que nos anos 70. É exactamente así, peor que anos 70, pero con máis medios que nunca. Iso sí, con menos compromiso e con menos vontade política. Os políticos daquel tempo, polo que vexo, tiñan máis compromiso político cos nenos e coas nenas de Galicia que o goberno galego que temos a día de hoxe. E ten tela, E o máis grave de todo isto é que falamos dun servizo educativo, non dun transporte calquera, como dicía ao principio. Para nós, o transporte escolar é a parte da educación pública, é un eixo que garante que todos os nenos e nenas que vivan onde viven, pois podan chegar á escola en igualdade de condicións e, sobre todo, pois con esa seguridade que deben de ter. Pero, como tamén dicía ao principio, para iso hai que ter un modelo que pense nas persoas e non nas cifras nin nas estadísticas. Un modelo que entenda que non se pode mesturar un servizo educativo con un servizo comercial. E niso o Partido Popular, desde a Xunta, leva anos demostrando que non quere entender iso. Vostedes prefiren seguir vendendo o discurso da eficiencia
mentras cada ano máis familias se quedan sen servicio e máis concellos teñen que poñer parches. Por iso, desde este goberno municipal, temos claro que isto non pode seguir así. O transporte escolar ten que ser un servizo planificado, público e, como decía, pois seguro. Un servizo que ten que garantir as prazas para todo o alumnado e ofrecer un servizo digno, con horarios realistas e os medios que sexan adecuados. Por iso compartimos plenamente o fondo desta moción, porque fala dun problema real, dun problema xa cotidiano que afecta a familias da nosa cidade e tamén da comarca, que en vez de reducirse cada ano, pois nos sentimos que cada ano aumenta. Por tanto, baixo o noso punto de vista, se debe de volver a separar o que é o transporte escolar do que é transporte público xeral e poñer pois fin a este modelo fracasado que evidentemente o primeiro que provoca é inseguridade e desigualdade. Porque para vostedes, cando se trata de educación e de servizos públicos, vostedes aplican a palabra de eficiencia como modo de recorte, e para nós a eficiencia ten que ser pois facer as cousas ben, con planificacións, cos medios necesarios e evidentemente con ese compromiso e con esa vontade política que vostedes na Xunta de Galicia pois non nin a teñen nin a topan. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Agora sí, voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, poñome seria porque o problema é serio. Estamos tendo problemas moi serios co transporte escolar e sí que é certo, non é novidade, pasou outros anos, pero que pasar outros anos non é excusa. De feito, que pasar outros anos o que debería motivar é que este ano non o soubese porque se buscaron solucións, se puxeron sobre a mesa e efectivamente se desenvolveron esas solucións. Esa problemática afecta a todo tipo de liñas, tanto as liñas excepcionais como as liñas de dereito. A respecto do caso da liña que ven desde Miño e de Paderne, obvio, resulta evidente que é unha liña escasa, que hai que reforzar. Vale, que se está a estudar. Estamos a 28 de outubro, o curso comezou hai 7 semanas. Cando se vai estudar? A que estamos a agardar? A que haxe un accidente? A que un rapaz menor de idade ou maior de idade, dá igual, resulte ferido? Porque despois pasan cousas e botamos as mans á cabeza. Pero claro, estamos vendo nos medios de comunicación como van 30 anos de pé nun bus que os leva ao seu centro educativo. Pois sigan estudando, con calma, que as cousas de Palacio van despacio. A respecto do alumnado de 11 cesuras, esa carencia de autobús para o servizo de tarde non é unha cuestión temporal. Os rapaces teñen bus para ir comer á súa casa e darílles tempo a volver pola tarde. O problema é que ese bus utiliza noutra escola, porque esas liñas que ofertan, que licitan o concurso para a xestión do transporte escolar presentan para absolutamente todos os coles os mesmos buses e despois chega a hora de dar o servizo e non lles chegan. Porque esas cifras son irreais e non se adaptan á vida cotiá dos centros educativos. Entón, ese bus, co que tiñan que volver os rapaces, está prestando servizo noutro centro educativo, en concreto en Abegondo, para ter todos os datos. E daquela se teñen que priorizar a quen atendo, a San Marcos ou a estes poucos rapaces que van de Oza? A San Marcos. Estes que se queden a comer en Betanzos, que total teñen 12 anos e poden andar ceibes por aí adiante. Iso é a eficiencia. A respecto dos rapaces de Bellavista e do Mandeo, vale, comprolles que viven a menos de 2 kilómetros. En algún caso, a 1 kilómetro 950 metros. Xa son excepcionais. Vale, foi así sempre. Estupendo. A lei está para cambiala. Tampouco antes había coidadores no transporte escolar e agora hainos. Foi un cambio a mellor. Tampouco antes levaban cintos os nenos que ian sentados nun bus escolar e agora deben levalo. Foi un cambio a mellor. Pois igual hai que estudar este cambio tamén. Porque esa lei, ou ese punto en concreto, obedece a un contexto urbano en que os rapaces se poden mover en buses urbanos. En Betanzos non temos buses urbanos. E 1 kilómetro 950 metros, perdón, 1 kilómetro case, 2 kilómetros camiñando para un neno pequeno é unha distancia bastante longa de percorrer. Está moi ben delegar a cuestión no Concello e que se creen liñas ou camiños escolares seguros, vale, pero non en todos os casos é posible. Igual temos que cambiar esa legislación. En aqueles contextos vilegos, como é o caso de Betanzos, en que non exista outra alternativa de transporte urbano, pois tense que cambiar a distancia e aminorala para que eses rapaces efectivamente poidan subir nun bus como usuarios de pleno dereito. E así tamén melloramos a mobilidade das vilas galegas e non metemos centos de coches
nas portas dos centros educativos galegos. A legislación está para cambiala e para mellorala e para facela acorde ás necesidades da cidadanía, daqueles que se deben beneficiar desa legislación. A miña cara antes de extrañeza obedecía que vostede dixo que algunhas desas problemáticas teñen posibilidade de solución, logo outras non se valora que se solucionen. Iso que eu non entendía. Algunhas teñen posibilidade de solución, para outras non se contempla ningún tipo de solución. Xa se deixou por perdida esa cuestión ou non interesa. Iso é o que quixera que me aclaren na súa segunda intervención, se o ten a ben. O que a nos gustaría, sobre todo, é que nos respondesen a se se valora unha volta atrás no modelo, porque o modelo de transporte integrado non funciona. Non era un modelo que estivera destinado á eficiencia, era un modelo que estaba destinado a facer o caldo gordo ás empresas de transporte, para que eles puideran aforrar recursos, para facer o servizo discrecional aos viaxeiros e o servizo escolar con un único bus, con un único condutor e optimizar os seus recursos. Non tiña nada que ver cos recursos públicos, non. Tiña que ver con que as empresas de transporte gañasen máis diñeiro. Era o único obxectivo das liñas de transporte integrado, con toda a problemática que iso levou consigo. Cometer adultos nas liñas de transporte onde tamén van menores de idade. Por certo, calquera persoa que traballe con menores de idade debe asinar unha declaración xurada que non ten antecedentes penais, pero no bus sube calquera con eles. Sube e baixa, calquera, con un neno da man. Iso nunca se valorou. O modelo de transporte integrado non é un modelo positivo e hai que darlle unha volta. Igual que hai que dar unha volta á legislación que ten a ver co transporte escolar. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, compartimos co BNG que non estamos no momento de estudar nada, señora Vázquez, estamos no momento de actuar. O curso avanza e a verdade é que hai situacións que verdadeiramente son inadmisibles. Cando un fala cos veciños, lle contan as situacións que se ven, pois moitas veces non cabe outra palabra que utilizar que a que utilizou o señor voceiro do grupo de goberno, que é de vergoña. E a min non lles quede claro que me gusta dicir isto, e máis, todos sabemos, o meu compañeiro, máis eu, por que grupo fomos escollidos, pero cando un é concelleiro desta corporación tamén ten que, ante estas situacións, saber tomar o camiño indicado, e aquí entendo que hai dúas opcións moi claras: ou estamos do lado dos alumnos e das familias de Betanzos, ou enrocámonos e defendemos a Xunta de Galicia porque é o partido que nos toca. Nós témolo claro, estamos ao lado dos veciños, como xa demostramos noutras ocasións. Queremos solucións, queremos planificacións e, sobre todo, queremos que se garantice un servizo de transporte escolar seguro, e isto non é un eslogan por decir seguro, é porque realmente se están vivindo situacións de auténtica inseguridade e, sobre todo, un servizo de transporte escolar digno para todo o alumnado que realmente o necesita. En estes momentos non se pode dicir que todo o alumnado dos centros educativos de Betanzos teña un servizo de transporte público, de transporte escolar, nin seguro, nin digno. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, vou a tratar de dar resposta a todo como se eu fora, pois non sei, a conselleira de mobilidade ou a directora xeral de mobilidade da Xunta de Galicia, que non o son, e que quede moi claro que tampouco quero ser, por si hai algunha mala interpretación. Pero, evidentemente, señor Villaverde, eu non defendo a Xunta de Galicia e o Partido Popular de Galicia a lo loco, como se non houbera un mañán. Porque as persoas que estamos aquí sentadas e as outras tres que hoxe non poden estar aquí con nós, pois evidentemente temos raciocinio, cabeza, sentido común e, lóxicamente, pois hai cousas que evidentemente se poden defender, que son moitas, por certo, e moi orgullosos e orgullosas de defendelas, e hai outras que non se poden defender porque, pois,
como todas as administracións públicas, pois tamén se mete a pata e se fan cousas mal, e a mí nunca me costou en absoluto recoñecelo. Non son como outras persoas que lles costa bastante máis traballo recoñecelo. Eu, en primeiro lugar, vamos a ver, que se tilde como vergoña ou como falta de planificación un servicio que leva cada día 80.000 nenos e nenas por toda Galicia, con 3.700 rutas, etcétera, etcétera, e que eso funcione todos os días, evidentemente. Por certo, señor Teijo, eu non dixen incidencias puntuais, dixen incidencias, non falei de puntuais. Eso o apostillou vostede, pero eu non o dixen, está a sesión gravada e se pode comprobar. Eu dixen incidencias detectadas, non dixen incidencias puntuais. Entón, evidentemente non imos a falar aquí do que ocorre todos os días en Galicia, pero é importante decilo. Eu sigo pensando que temos un servicio de transporte escolar óptimo e bon. Que hai problemas? Sí. Que hai incidencias? Sí. Que hai pois que pode haber injustizas? Pois tamén, sí, evidentemente, sí. Señora voceira do Bloque Nacionalista Galego, eu explícolle, quer dizer, eu dixen que algunhas teñen solución xa, que se está vendo a solución, e outras non é tan fácil, eso me refería a esos menos de 2 kilómetros, porque hai que modificar a lei. Eso eu dixen que non é algo que vayamos a solucionar agora mesmo, nos aquí, porque non temos esa capacidade. Claro que as leis son flexibles e se teñen que modificar, se modifican, pero agora mesmo non se pode, quer dizer, ese alumnado non ten pleno dereito para utilizar o transporte escolar. Puxo un exemplo de cando eu estudiei, ou calquera dos que estudamos e vivíamos a menos de 2 kilómetros do centro educativo. Eso non quere decir que, como xa se fai dende hai 40 e pico de anos, se teña que seguir facendo. Eu digo que tal e como está hoxe a legislación, é como está, e hai que modificala para que eso se poida cumprir. Efectivamente, evidentemente, todos sabemos que aquí non hai autobús urbano, nin imos a ter autobús urbano, lóxicamente sería un disparate absoluto, quer decir, evidentemente, bueno, pois a situación desos nenos e nenas pois non é o mesmo que pois na cidade da Coruña, pois que teñen outras vías, que decir, de transporte. Nós non escapamos deso, que decir, eu non me puxen unha manta aquí na cabeza, dixen que non había incidencias, que todo estaba perfecto. Non, nos recoñecémelo. É claro que hai que buscar unha solución. E dixen que con respecto ao alumnado de Miño non é que estén estudiando a solución, sino que están vendo en onde o integran, porque claro, estamos a falar de moitísimas rutas. Eu non son especialista en mobilidade, pero supoño que non será darlle ali unha tecla a un ordenador e poñer unha ruta mañán xa inmediatamente. Bueno, pois levará o seu tempo. Non sei como é. É dicir, como descoñezo, pois evidentemente non o vou asegurar. Bueno, dito todo isto, nos compartimos, lóxicamente, todas estas cousas con esa eiva desos 2 kilómetros que, mentras a lei non se cambie, pois eso evidentemente non se vai a solventar, eso seguro. Nada máis que engadir, gracias. Moitas grazas, voceiro socialista. Gracias, señora alcaldesa. Ben, bueno, dixéronse moitas cousas aquí, pero bueno, eu creo que vou ir ao tema, non? Estas incidencias detectadas, como di vostede, non son deste ano, son dende fai moitos anos. Por tanto, sempre digo o mesmo, porque de feito cando chega a casa vou a escoitar a súa intervención do ano pasado, porque este tema xa o debatimos no ano pasado, e seguramente estou seguro de que dixo a palabra estudar ou buscar solucións ou as que sexan. Pero bueno, o problema que ten o seu grupo na Xunta de Galicia é un problema que xa dixen antes cando falábamos das especies
pirófitas, é un tema de vontade. E vostedes non teñen a vontade de cambiar as cousas. Porque se tiveran esa vontade de cambiar as cousas, actuarían, cambiarían a legislación, porque vostede mesma dixo que ia camiñando ao centro, que estaba a menos de 2 kilómetros, pois levan anos gobernando na Xunta de Galicia e puderon pois cambiar a legislación. Penso eu, vamos. Eu tamén fun no autobús, pero eu tiña praza, porque pagaba. Bueno, e hai familias aquí que siguen pagando para poder acudir. Desde Bellavista eu coñezo 2 familias que pagan a 2 cativos cada un, non sei a cantidade, pero pagan para que o neno vaya no bus. Claro, menos mal que paga, porque senón quedan as portas. E, bueno, averiguarei tamén se non quedan fora en algún día, porque non me extrañaría tampouco. Pero, bueno, insisto, creo que é un tema de vontade política, de recursos, e vostede incidiu moito na súa intervención de cambio de legislación. Evidentemente, aquí, no Concello de Betanzos, nesta sala, non imos a cambiar a legislación, pero vostede ten esa capacidade. Bueno, vostede está nun grupo parlamentario maioritario, Grupo Popular no Parlamento de Galicia, que ten a maioría absoluta do pleno. Eu lle animo, e recollendo pois tamén un pouco o guante do señor Villaverde na súa intervención, de que defenda realmente os intereses de Betanzos, e que no Parlamento de Galicia pois debata cos seus compañeiros e lles diga que Betanzos ten estes problemas e que hai que deixar de estudar, e pasar a actuar. E así estou seguro de que, en vez de ser parlamentaria, o señor Diego Calvo a nombra directora xeral de mobilidade. Estou seguro. Vale, nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, poñéndome seria tamén e tratando de pensar que existe un problema real e importante para moitos nenos e nenas de Betanzos e da comarca, como se decía, tomando o guante do que decía o señor Villaverde, que ao mellor non hai a solución máxica ao 100% das situacións, pero si é verdade, como se dixo por varias persoas na sala, que este problema é recurrente. Levamos anos tendo este problema. O transporte integrado, que non si creo que naceu para aumentar os beneficios das empresas de transporte. Podo pensar que ao mellor hai zonas de Galicia nas que funciona con normalidade, hai espazo suficiente para alumnado e para ese transporte regular de viaxeiros, sempre tendo moito cuidado con eso, como falaba a vocera nacionalista de que van menores no autobús, etcétera, pero entendendo esa posibilidade, ao mellor nalgúnas zonas, o que está claro é que na nosa contorna non funciona, e estamos a falar non só dese problema que teñen moitos nenos e nenas en Betanzos e que para darlle solución habería que cambiar a lei, senón que estamos a falar de nenos e nenas que acuden aos centros educativos de Betanzos, que veñen en condicións neses autobuses que non son dignas. Creo que usaba a palabra o señor Villaverde, coincido absolutamente. Entón, non podemos estar moito máis tempo estudando a solución, porque ademais non é algo que xurdir este curso, senón que ven sendo así dende hai tempo. Eu entendo que na Dirección Xeral de Mobilidade ou donde proceda terán os datos do alumnado cada curso con certo tempo para tratar de organizar, non o sei, pero o que penso é que o problema, en lugar de minorarse, parece que curso a curso vais incrementando.
Entón, creo que hai que utilizar o sentido común moitas veces. Cambiar a lei non vai ser cuestión de 2 días, pero aí estamos a falar dun alumnado concreto que está a menos de 2 kilómetros do centro, pero é que hai outro alumnado que si ten dereito per se, por lei, a ese transporte escolar, que non está disfrutando dese servizo nas condicións mínimas de seguridade que deberíamos ser quen de darlle. E eu apelo a esta reflexión e a que a eso sí, cando menos se lle dé unha solución inmediata. Cambiar a lei todos e todas sabemos que non é algo de hoxe para mañán, aínda que tendo maioría absoluta parlamentaria máis sinxelo, e aí sí coincido co señor Hermida en que apele o seu grupo a modificar a lei, pero hai moito alumnado de Betanzos e da nosa contorna que tendo dereito por lei a ese servizo non se lle estamos prestando en condicións dignas. Entón, bueno, perdínme no debate, señor secretario, que se someta a votación porque non me quedou claro. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, pois aprobamos esta moción por unanimidade de todos os grupos. Pasamos ao punto seguinte. Moción do PP para inclusión no orzamento 2026 de medidas prioritarias para Betanzos. Voceira popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, o Concello de Betanzos conta cun orzamento municipal que no exercicio 2025 situouse en torno aos 15-16 millóns de euros, cunha parte importante destinada a gasto corrente persoal. A marxe disponible para novos investimentos e programas debe orientarse cara a aquelas actuacións que teñan maior impacto social, económico e ambiental, que dean resposta ás necesidades inmediatas da veciñanza e que contribúan ao desenvolvemento sostible da cidade. Neste sentido, o Grupo Municipal Popular considera prioritario reforzar áreas como a vivenda, a conciliación, a limpeza viaria, a cultura e patrimonio, o apoio ao comercio local, as infraestructuras, o abastecemento e saneamento, a recollida de residuos en comercio, hostalaría e o deporte, sempre dentro da capacidade económica real do Concello e aproveitando as liñas de cofinanciación de outras administracións. Coa presente moción propoñemos a incorporación no orzamento municipal de 2026 dun paquete de medidas concretas, realistas e financeiramente asumibles que supoñen un esforzo inversor estimado alrededor do 9% do total das contas municipais distribuído en diferentes áreas clave para Betanzos. O facemos en formato de acordos. O Pleno do Concello de Betanzos acorda instar ao Goberno local a incluir no proxecto de orzamentos municipais para o ano 2026 as seguintes medidas. Unha, educación e infancia, posta en marcha dun programa municipal de conciliación en todas as vacacións escolares, campamentos urbanos e actividades educativas, cunha dotación de 100.000 euros garantindo alrededor de 500 prazas semanais e un total próximo ás 3.000 prazas anuais. As familias participantes aboarán unha cota reducida de 25 euros por semana en neno ou nena, establecéndose bonificacións e exencións para aquelas en situación de vulnerabilidade económica, monoparentais ou con especiais dificultades de conciliación. 2. Cultura e patrimonio. Promoción do Globo de San Roque como ben de interese cultural e material mediante campañas de divulgación, exposicións e materiais educativos, 25.000 euros. Melloras no CIEG, no Centro Internacional da Estampa Contemporánea, 120.000 euros. 3. Infraestructuras, abastecemento e saneamento. Execución dun plan de mellora de beiras rúas, accesibilidade universal en barrios, 200.000 euros. Habilitación dun aparcadoiro disuasorio próximo ao centro, 30.000 euros. Renovación de tubaxes e mellora da rede de abastecemento en zonas con perdas de auga, 150.000 euros. Actuacións de mellora en colectores de saneamento para reducir vertidos e atascos, 100.000 euros. 4. Medio ambiente, residuos e limpeza viaria, posta en marcha dun plan específico de recollida de lixo en comercio e hostalaría,
cunha dotación inicial de 120.000 euros que inclúa adaptación de horarios de recollida en zonas céntricas, instalación de contedores específicos para cartón, vidro e envases dirixidos a negocios, servizo de recollida porta a porta para grandes produtores, bares, restaurantes, cafeterías, comercios, campañas de sensibilización en colaboración co sector hostaleiro e comercial, reforzo do servizo de limpeza viaria e de desbroces en rúas, camiños e beirarrúas, atendendo as queixas veciñais máis reiteradas, 100.000 euros. 5. Vivenda, creación dun programa municipal de axudas para fomentar o alugueiro de vivendas baleiras, dirixido prioritariamente á mocidade, cunha dotación inicial de 80.000 euros. O programa incluirá incentivos a propietarios que poñan as súas vivendas en alugueiro, garantías municipais fronte a impagos e axudas para pequenas reformas necesarias para a habitabilidade. 6. Servizos sociais, desenvolvemento dun programa municipal contra a soidade non desexada con voluntariado e actividades interxeracionais, 40.000 euros. 7. Deporte e mocidade, reforma do pabillón municipal, iluminación LED e mellora de vestiarios, 150.000 euros. Melloras na piscina municipal cunha dotación inicial de 80.000 euros, incluindo renovación de vestiarios, mellora da climatización e accesibilidade. Un programa de ocio alternativo para a mocidade, concertos, obradoiros e actividades en alcohol, 30.000 euros. 8. E último, economía e comercio local. Unha campaña, Mercar en Betanzos ten premio, cunha dotación de 40.000 euros que inclúa publicidade en prensa, radio e redes sociais destacando a oferta do comercio de proximidade, sorteo de vales de compra entre os clientes que merquen nos establecementos adheridos, organización dunha feira ao fin de semana do comercio no centro histórico, con actividades culturais, hostaleiras e musicais para atraer visitantes, colaboración cos asociacións de comerciantes para coordinar accións, fondo de axudas a autónomos e pequenos empresas que creen emprego en Betanzos, 80.000 euros. A estimación de custos, o custo total estimado deste paquete de medidas, ascende a 1.345.000 euros, o que representa aproximadamente un 8,4% do orzamento municipal, unha cifra razoable e asumible, especialmente se se conta con cofinanciación doutras administracións. Mais nada. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois entendemos que é importante analizar con seriedade pois estas propostas para os orzamentos municipais de 2026, si é que os hai, porque, bueno, o señor Fernández en plenos anteriores si que instou aos grupos a negociar e a apoialos pois no momento no que cheguen, pero bueno, falando do Partido Socialista e vendo que estamos a ver pois no goberno do Estado, calquera se fía, así que é verdade que nos vamos a confiar en que así será. Nesta moción do PP pois atopamos medidas interesantes, programas de conciliación, melloras en infraestructuras, apoio á mocidade, comercio local, servizos sociais, e entendemos que son medidas que poden ter un impacto positivo na veciñanza. Con todo, pois non podemos deixar pasar o feito de que gran parte do texto pois parece máis unha lista da compra que un plan estructurado. Os números están lanzados de xeito global, con 3 millóns de euros pois repartidos por partidas, sen explicar pois realmente como se chegou a esas cifras, cal é a prioridade entre elas e que impactos concretos pois se esperan. Pensamos que no caso dos orzamentos a responsabilidade e a planificación deben de ser clave e sería recomendable pois que as propostas foran analizadas por os técnicos municipais e ademais incluíse un informe de viabilidade financiera e do seu impacto social. Sen ese respaldo técnico, pois non sabemos realmente se eses investimentos son asumibles, se vai haber solapamentos ou se algunhas das partidas poderían ter maior rendemento noutros ámbitos. Dito isto, non cuestionamos para nada o fondo das propostas, recollen necesidades reais da veciñanza, pero a forma na que están presentadas, pois entendemos que fai necesario pois un debate, digamos, máis técnico e máis rigoroso antes de poder aprobar calquera decisión que comprometa o orzamento do Concello. Evidentemente, esta non vai a ser unha decisión deste tipo porque, como todos saben, as mocións que aquí se presentan polos grupos son non vinculantes. En resumo, apoiamos a intención de investir en Betanzos como sempre facemos e entendemos que é necesario máis rigor, priorización
e, sobre todo, participación técnica antes de converter pois esta lista de propostas nun compromiso formal. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, podemos chegar a compartir a intención que supoñemos que ten esta moción de axilizar o proceso de elaboración, de presentación e de aprobación do orzamento municipal. Todos e todas sabemos que un goberno local ou de calquera outra índole debe elaborar un proxecto de orzamento e presentalo antes do 31 de decembro do ano en vigor para que entre en funcionamento 1 de xaneiro, máxime cando estamos nunha situación de orzamento prorrogado, e ademais no caso do Concello de Betanzos temos un compromiso asinado que nos poñemos a traballar no orzamento no mes de setembro, ou seja que nos nese sentido tamén agardamos ter noticias en breve, axiña dese proxecto de orzamentos. Entendemos que cando se presente ese proxecto de orzamento será cando os grupos políticos poidan facer todas as achegas que estiven oportunas. En ese sentido, entendemos que sería aí cando tería sentido esta serie de propostas que nos traen desde o Partido Popular. E por iso non nos parecen as formas. Nos pensamos que se procura máis unha nota de prensa para continuar insistindo nesa liña do PP a nivel estatal de que sen orzamentos non hai nin vida nin posibilidade de existencia que outra cousa. Por iso non imos entrar en valorar cada unha das propostas que recollen, ou que sí creemos que non se axustan á realidade. Sen máis, como un exemplo, a primeira, 500 prazas semanais nos campamentos de verán e de Nadal cando a petición rondou as 120 o ano pasado. 120 deberon ser as solicitudes para 60 prazas que se ofertaban, se non me enganan. Iso na primeira quenda, despois foron menos. Vaya, é dicir, que non se axustan á realidade nin as necesidades dos veciños e das veciñas de Betanzos, como tampouco queremos que se axusten á realidade as cifras económicas que se acompañan, infraestructuras como, non sei, a climatización da piscina xunto con outras actuacións por 80.000 euros. Climatizar unha piscina, cambiar o sistema de climatización dunha piscina por 80.000 euros, se o conseguen, supoño que o concelleiro de Economía e Facenda lo compra a obra. Entón, vaya, compartindo ese espírito que creemos que ten a moción de axilizar o proceso e non estando de acordo nin nas formas nin no contido, creemos que o máis lóxico será absternos e nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, cando se debate, se elabora ou se realizan propostas orzamentarias, entendemos que deben de realizarse dentro un principio básico de responsabilidade con rigor técnico, económico e competencial. A proposta que hoxe presenta o Grupo Popular non achega ninguna memoria económica, nin explica a metodoloxía ou a que criterios se utilizan para calcular cada importe que se propón na moción. Non se justifica a viabilidade financiera de cada proposta, nin que partidas xa comprometidas se verían afectadas ou que fondos se modificarían para encaixar as propostas levadas a cabo. Nin tampouco se teñen en conta as propostas son competenciais por parte deste Concello ou son competenciais por outras administracións, polo que sería inviable encaixala nos orzamentos municipais. Entrando a analizar con detalle algunhas das propostas que recollen na moción, pois quería facer varias apreciacións, non? En primeiro lugar, afirman que o orzamento prorrogado vixente ascende a uns 15/16 millóns de euros e cando a realidade é que isto non é así. Antes dos axustes que se tiveron que realizar, o orzamento en vigor, o orzamento prorrogado, ascende a 11.331.839,75 euros. Polo tanto, falta de rigor absoluta. Xa empezan a moción con un desaxuste de máis de 4 millóns de euros. E máis, as previsións orzamentarias de ingresos para o ano 2026, tendo en conta a recadación dos dous exercicios anteriores, nos sitúa nun escenario recadatorio duns 10.900.000 euros e unha previsión de gastos de persoal duns 6 millóns de euros e un gasto corrente duns 5.300.000 euros. Polo tanto, díganme que partidas ou que programas deixamos de atender para encaixar varias propostas que recollen na súa moción. Falan tamén na moción de aproveitar liñas de cofinanciación de outras administracións e aquí sí que lles vou dar parte de razón, pero eso sí, en dirección totalmente contraria.
pois tal e como repetimos pleno tras pleno e orzamento autonómico tras orzamento autonómico, o Concello de Betanzos, a Xunta de Galicia lle costa cartos. É dicir, co esforzo da nosa veciñanza, o Concello ten que deixar de prestar competencias propias para poder facer fronte ás competencias da Xunta de Galicia. E o digo porque esta cofinanciación a que citan é a seguinte: o Concello de Betanzos cofinancialle a Xunta, entre outros, os seguintes apartados. Destinamos 1 millón de euros para o servicio de axuda no fogar, destinamos para o comedor escolar 395.000 euros anuais, destinamos para a gardería municipal, esa que é gratuita, que a Xunta invita, pero o Concello paga, 280.000 euros ao ano. Para o Vales Villamarín, entre limpieza, persoal e mantementos, 400.000 euros ao ano. Para a gardería da Xunta de Galicia, a Galiña Azul, o Concello de Betanzos, pois destina 106.500 euros que lle ten que ingresar mediante liquidacións á Xunta de Galicia. Para o transporte metropolitano, ese que ten algunhas seivas, pois lle temos que pagar 30.000 euros. Para o conservatorio, enseñanza totalmente regulada, o Concello de Betanzos destina, entre persoal, limpeza e mantenementos, 175.000 euros. Polo tanto, o Concello de Betanzos lle paga á Xunta de Galicia ao ano 2.400.000 euros, aos que hai que sumar 220.000 euros que entre todos os veciños de Betanzos pagamos no noso recibo de auga como canon de saneamento. 220.000 euros que cada ano recada o Concello de Betanzos e ingresa na conta corrente á Xunta de Galicia e que tiñamos que ver que esos cartos reinvertidos no noso Concello. Nos últimos anos, a razón de 220.000 ao ano, pois van máis de 2.200.000 euros que o Concello de Betanzos recadou para a Xunta de Galicia sin ver a cambio ningún só euro. E a cambio que recibimos, pois 37.569 euros ao mes, mediante o Fondo de Cooperación Local, que leva conxelado dende o ano 2010, é dicir, 450.000 euros ao ano. Esa é a cofinanciación. Ingresamos 450.000, pagamos 2.400.000 e os veciños achéganlle outros 220.000 euros. E se continuamos a falar dese rigor totalmente ausente na moción, a primeira medida que propoñen é crear un programa municipal de conciliación para 3.000 prazas, destinando para elo 100.000 euros. Como decía a voceira do Grupo Nacionalista, ben, o Concello de Betanzos conta con este servicio. Conta con un servicio que oferta 180 prazas ao ano en distintas quendas, que ten un custo do contrato de uns 72.000 euros, se licitou este ano por 2 anualidades, é dicir, uns 36.000 euros ao ano. E con esos 36.000 euros ao ano cubrimos 180 prazas. Dividimos, a conta sai que cada praza costa 202 euros. Ben, 3.000 prazas a 202 euros, pois creo que dá 607.000. Polo tanto, outro descuadre de medio millón de euros. Presupostan 100.000 euros para 3.000 prazas, cando o custo en real son 607.000 euros. Eso sí, inventamos unha tasa de 25 euros para dar un servicio de 200,2 e xa verá despois bonificacións. Polo tanto, non sei de onde van a sair os outros 500.000 euros que fan falta para levar a cabo esta proposta. Eu creo que votou as contas desto a mesma persoa que as votou cando íbamos ter esa superaxuda para o comedor escolar que durou o que durou. Creo que foron 24 horas, igual que o material das ventanas do mercado municipal que eran de metal. Entonces, un pouco de rigor cando falamos de cartos, de previsións, de orzamentos e de axudas. E falando de rigor, e neste caso rigor competencial, falan de levar a cabo melloras no CIEC, no Centro Internacional da Estampa Contemporánea, por un importe de 120.000 euros. Xa sin entrar no detalle de onde sai esa cantidade, en base a que se orzamenta, en base a que mantementos, simplemente teríamos que poñer en riba da mesa que a día de hoxe non é titularidade municipal, polo tanto o Concello non pode invertir ningún tipo de mantemento nunha sede que non é de titularidade municipal. Se fala tamén dunha liña de axudas para crear un programa municipal de alugueiro con garantías fronte a impagos
E axudas a reformas, e temos que decir que isto entra totalmente en colisión con as competencias municipais. Son totalmente, a vivenda, totalmente competencia exclusiva da Xunta de Galicia a través do Instituto Galego de Vivenda e solo, e que ademais require unha estrutura técnica e xurídica que ningún concello de 13.000 habitantes como nós pois pode ter, nin por recursos, nin por competencias. E creo que o obvian outra vez, falando de competencias, volven a poñer de manifesto unha serie de medidas no servicio de recollida de residuos sólidos urbanos. O noso concello presta este servicio a través do consorcio, polo tanto, é competencia do consorcio redefinir rutas, redefinir servicios, redefinir colectores, facer programas de recollida porta a porta. Si é certo que o servicio é mellorable, o estamos manifestando pleno tras pleno, así nos lo trasladan a veciñanza, así o podemos comprobar. Ben é certo que partimos de unha licitación que xa leva bastantes anos licitadas, que cada un dos concellos que formamos parte do consorcio pois ten a súa propia endosicracia e polo tanto hai que adaptar este servicio aos tempos actuais, e é no que se está no consorcio, e dentro do Concello de Betanzos se vai estar pendente de que se adapte o novo servicio de recollida e de tratamento pois ás necesidades da nosa veciñanza, ás necesidades do noso casco histórico, ás necesidades dos negocios e dos servicios de Betanzos. E xa para ir rematando, piden que se recolla unha partida de 30.000 euros para un programa de ocio alternativo para a mocidade. E eu quero manifestar que se utilizáramos o rigor e a memoria recente, pois podemos ver que este verán, dende a Concellería de Xuventude, entre moitas outras actuacións, se levou a cabo un obradoiro de banda deseñada, un obradoiro de DJs, un obradoiro de creación cerámica, un obradoiro de pintura mural, unha excursión ao Museo do Videoxogo, ou, por citar algunha actividade musical, recordamos a celebración do Festival Mariñas Son, no que colaborou tamén a área de Xuventude. Se solicita tamén unha reforma no pabillón municipal coa iluminación LED e a mellora dos vestuarios por un importe total de 150.000 euros, e teño que decir tamén con total rigor que a iluminación da pista deportiva xa está cambiada a LEDs desde principios deste ano, dando así cobertura a unha demanda dos clubes que están a utilizar o devandito pabillón. E é máis, temos un proxecto aprobado con fondos FEDER por un importe de 115.000 euros para mellorar a climatización do pabellón municipal, e o resto da iluminación se levará a cabo tamén con esta axuda. Pero tamén se incluye os vestuarios na petición que vostedes fan, e o orzamento estimado que temos pois ascende a uns 120.000 euros, é dicir, xa presentan outro descuadre entre os 120.000 euros que costan os vestuarios e os 115.000 euros que costa a renovación do resto da iluminación LED, pois suman esos 225.000 euros, polo tanto xa hai outro descuadre de 75.000 euros só con luces LEDs e vestuario municipal. Para ir rematando e para aclararlle tamén a voceira nacionalista, cando se piden para a piscina 80.000 euros para a renovación dos vestuarios, a mellora da climatización e da accesibilidade, só a climatización costa 800.000 euros, e a reforma eléctrica da piscina só costa 125.000 euros, nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Eu non sei se estamos sentados no pleno do Concello de Betanzos ou no Consello da Xunta, porque polas veces que se fala aquí da Xunta de Galicia, eu ás veces teño dúbidas, non sei se que teño capacidade de abstracción ou se son bastante insistentes. Despois, eu, se non recordo mal, todos os meses, cando se convoca a sesión plenaria, nos envían unha documentación, que son as mocións, con anterioridade a documentación para a Comisión de Programación, que é uns días antes, mocións, pero despois ven outra carpeta na que veñen as actas das xuntas de goberno local e tamén veñen decretos da alcaldía, non? E aí, se non recordo mal, eu lín non hai moito tempo
é a elaboración das liñas xerais do Orzamento 2026. Igual pode ser que a voceira do Bloque Nacionalista Galego non o saiba, non o lera, non o sei, ou o viou, eu o lín. Precisamente por eso, o Grupo Municipal do Partido Popular, despois de ler eso, entendemos que o Goberno Municipal estaba a elaborar os orzamentos do ano que ven. E, polo tanto, como podía ter feito calquera outro grupo, e para iso son as sesións plenarias, nos trouxemos hoxe esta proposta para o orzamento do 2026. Entón, isto non se trata de unha nota de prensa, nin de non sei que, non sei canto. Isto se trata de que nos leemos a documentación que se nos envía e sabemos, por ese decreto, que se está iniciando a elaboración dos orzamentos. E, polo tanto, pois, fixemos con todo o rigor, temos, lóxicamente, non temos unha planificación técnica, nin somos o goberno na sombra, para eso xa está Ana Pontón, que montou un goberno na sombra da Xunta de Galicia, claro. Nós non somos así, somos bastante máis serios e temos bastante máis rigor. Podenlle gustar máis ou menos as propostas que fai o Partido Popular, pero insisto en que non se aprobaron os orzamentos no ano 2025 e os teñamos prorrogados non quere decir que o Concello de Betanzos non nos vai a ter no ano 2026. Bueno, voceiro do Grupo Socialista que me fale vostede de rigor ausente, tal como está o Concello, pois, en fin, hai que ter, non sei, hai que ter bastante máis rigor, creo eu, que bueno, falar sempre da colisión das competencias e non sei que, pero se todas as administracións se meten nas competencias uns dos outros, nós facemos unha proposta con todo o que recollemos de, bueno, pois, necesidades, o que nós pensamos que as dificultades que pode ter un veciño ou unha veciña de Betanzos, evidentemente, xa sabemos que cambiar todo un sistema de climatización non vai a costar 80.000 euros. Nos propoñemos partidas pequenas que vayan facendo, bueno, pois, melloras que son máis que necesarias e urxentes en moitos dos sistemas. Xa sabemos que cambiar o sistema de abastecemento de agua non chegan os 150.000 euros que van aí, pero o que non chega é non facelo. Igual hai que facer unha planificación a varios anos, porque non se pode facer todo á vez, evidentemente, claro que non. Pero bueno, a vostedes non lles gusta que o Partido Popular faga propostas, non lles gusta que traiamos propostas, nin ao Bloque lles gusta que o Partido Popular traiga propostas para os orzamentos de 2026 a unha sesión plenaria. Cal é o sitio daquela? Cal é o sitio onde nós temos que facer as propostas para o orzamento? Porque ahora non é o momento de facelo. Estamos no mes de outubro, acabando o mes de outubro, o lóxico é que os orzamentos se aproben en algún momento do ano 2026. E ademais, se non recordo mal, hasta nos comentaron en algún momento que se podían facer propostas, pero ainda que non lo dixeran, quero dicir, podemos facelo igualmente. Vostedes traen unha moción sobre o 25N, importantísima, e nos traemos unha moción sobre os orzamentos do 2026, cal é o problema? E fala vostede de que houve menos solicitudes nos campamentos das que eu falo. A primeira vez que se lanzaron os campamentos, sabe cantas solicitudes houve? Sabe cantos nenos e nenas de Betanzos van aos campamentos a outros concellos? Porque igual aquí non teñen plaza. Non sei, son cousas que deixo no aire. Porque, dende logo, eu eso non o invento. Pero, bueno, todo o que di o Partido Popular, bueno, pois non lles gusta. Non lles gusta que fagamos unha proposta no ámbito da mocidade. Se me está falando do que se fixo este ano, pero eso será con respecto ao orzamento do ano 2025. Nos estamos a falar do orzamento do ano 2026. Evidentemente, van sin metodoloxía, sin memoria técnica, por suposto, que nós non somos técnicos, nós non estamos no sitio que están vostedes, nós non temos unha aportación, unha axuda de todos os técnicos municipais, pero igualmente temos a mesma responsabilidade, obriga, deber, dereito de facer as nosas propostas.
E despois cada un que opine o que queira. Máis nada, gracias. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, a mí sí me gusta que o Partido Popular de Betanzos traia propostas a este pleno e, ademais, pois estas propostas teñen áreas importantes para Betanzos e poden repercutir positivamente na veciñanza de Betanzos. Pero volvo a repetir, é que un orzamento non é unha lista da compra e eu, vale, non teñen opción a ter ese acompañamento técnico que ten o Concello. Moi ben, entón, como chegaron a esas cifras? Porque eu entendo que os veciños merecen que cada euro que se gaste teña un impacto real na súa vida diaria, que senón abrímonos a que poidan pasar cousas como que estamos vendo nas noticias últimamente do Concello de Noia. En fin, nós temos clara cal é a nosa prioridade e máis no tema orzamentario. O diñeiro público tense que usar de forma eficaz e os investimentos teñen que servir para mellorar de verdade a cidade e, sobre todo, para responder ás necesidades dos veciños de Betanzos. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois igual que isto non é o Consello da Xunta, eu tampouco son Ana Pontón. Ou seja, que cada cousa no seu lugar, non? Porque xa case parece obsesión isto, como dicía a canción. Ben, eu creo que está todo dito. É dicir, as cifras falan, a verdade fala. É claro que vostede na mesma frase diga que as demais non lemos a documentación e que a moción se fixo con todo rigor, pois xa está. Xa non hai moito máis que dicir. A min gustan máis propostas, encántanme. O que non me gusta é que se queiran ganar os veciños. E aquí hai moito diso. Moito de querer vender fume. No fondo é o que se ve. Querer quedar no titular, dicir o PP... Un diálogo, Está falando unha persoa. Grazas. O PP ten este programa que é irreal. É un engano. Porque os números falan por si sós. Daquela, propostas as que queira máis, e nos apoiarémolas, non temos ningún problema en apoialas, pero non lles imos axudar a enganar os veciños de Betanzos. Grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Nada, simplemente aclarar algunha cuestión, non? O papel aguanta de todo, pero a realidade é distinta, e cando falo de rigor teño que insistir en este aspecto, porque din que leen toda a documentación que lles entregan, eu non o dubido, pero se a leran de forma detallada non afirmarían que o orzamento deste ano está entre os 15 e os 16 millóns de euros, cando o decreto da prórroga orzamentaria se ve claramente que está nos 11.300.000 euros. Cando di que presentan isto porque pensan que o Concello está traballando polo decreto das liñas fundamentais dos orzamentos, vamos a ver, o Goberno claro que está traballando, de feito, de aí sai ese escenario orzamentario da previsión de ingresos que falaba dos 10.900.000 euros en base ás dúas liquidacións anteriores, tal e como día normativa para ese tipo de cálculos, pero cando falan vostedes das liñas fundamentais é outra cousa. As liñas fundamentais é unha obriga legal que todas as administracións públicas lle temos que remitir ao Ministerio de Facenda en base ás previsións da intervención municipal. Non é un documento político nin é un documento vinculante, polo tanto non ten nada que ver esas liñas fundamentais co traballo de realización de orzamentos que é no que estamos inmersos, e así o anunciaba outro día. E claro que sí que dixen que estábamos abertos a recibir propostas, e pareceme totalmente acertadas moitas das que se fan, pero por eso dicía eu que hai que facelas con rigor, porque entre moitas das preguntas que lancei ao aire en base a de onde saían esas cantidades, pois que aínda non se me aclarou. 30.000 euros por un aparcamento disuasorio cercano ao centro da cidade. Donde? Como? Para que esos 30.000 euros, que creo que chegarían única e exclusivamente para o proxecto,
porque con 30.000 euros un aparcadoiro disuasorio creo que non dá nin para pintar as prazas, nin as liñas de dirección. Pero bueno, e din que isto che aparece un Consello da Xunta, que pleno tras pleno, pois sí, non nos importa, e así seguiremos demandando á Xunta de Galicia, ao Estado e á Unión Europea o que faga falta para traer fondos para Betanzos. E se entendemos que en Betanzos os veciños e as veciñas están pagando todos os anos 220.000 euros mediante vía impositiva polo canon de saneamento e despois non se ve ningún só euro nos orzamentos da Xunta de Galicia para invertir en Betanzos en saneamento, e vemos como no concello limítrofe con 5 veces menos poboación se invirte pois 1 millón de euros, pois é normal que o demandemos, e non temos nada en contra de que se invirta 1 millón de euros no concello limítrofe, pero queremos demandar que se invirta como mínimo o que pagaron os nosos veciños e veciñas. Xa non pedimos máis. E evidentemente que hai que planificar a longo prazo, e así cada vez que se fai unha obra no concello en base ás previsións que se teñen, pois se vai renovando esas liñas de saneamento e esas liñas de abastecemento, pero o planificamos con tempo, pero esperemos ir máis rápidos que a planificación da Xunta de Galicia que levamos desde o ano 2016, que a etapa aínda non foi entregada a día de hoxe. E creo que non teño moito máis que engadir. O dito que fixe unha serie de preguntas de por que esos importes, de onde sai, en base a que, e non me quedou nada clarificado, que todo foi por ciencia infusa. Xa sei o que me acordaba. Decía vostede que o iba a deixar no aire, que si sabíamos cantas persoas se van fora de Betanzos porque non hai cobertura neses campamentos de conciliación. Eu lle vou dar o dato. Das 180 prazas que se ofertaron, ocupáronse 178, por lo tanto, aínda sobraron 2 prazas. O gallá se cubrirán todos, pero para poder chegar a esas 3.000 que vostedes pretenden crear, pois hai que poñer en riba da mesa máis de medio millón de euros a maiores que vostedes non contabilizaron nin tiveron en conta. Nada máis que engadir. Ben, señora Vázquez, eu si celebro que o Partido Popular de Betanzos faga achegas aos orzamentos do Concello de Betanzos. Igual que a voceira nacionalista, podo discutir a forma. É evidente que nos anos que eu levo no Concello, as achegas aos orzamentos chegan de outra forma. Pero bueno, decidiron presentalo vía moción, perfecto. Están no seu dereito, paréceme correcto. Hasta aí todo ben. Evidentemente cada grupo político pode facer as aportacións que considere oportunas tamén, pero é que vostede falaba de rigor. Eu creo que evidentemente cada grupo pode facer as que considere pois prioritarias dende o seu punto de vista, pero tamén ten que utilizar certo rigor. E si falar de competencias é utilizar certo rigor, porque vostede sabe, estou segura que sabe, que nos orzamentos a Xunta de Galicia non pode incluir investimentos aí onde non ten competencias, o Concello non pode incluir investimentos aí onde non ten competencias, porque os técnicos non o permitirían. Por tanto, si importan as propostas, porque estas non son propostas para instar ao consorcio, instar á Xunta, instar ao Goberno Central, son para o orzamento municipal. Entón, moitas das que aparecen nesta moción que vostede presenta non poderían ir incluídas. Citaronse varias que teñen que ver coa recollida de lixo, que temos delegado, que os veciños e veciñas pagamos unha cantidade importante, o Concello de Betanzos paga unha cantidade importante ao ano para que se nos dé un servizo que, como se dixo tamén, moi mellorable, que estamos en proceso de volver a sacar a contratación, como sabe.
Podemos falar do CIE, podemos falar de outros temas que aparecen aquí. Ao marxe deso, de que non é riguroso nese sentido, a outra falta de rigor, e ao que si lle apelaron os grupos, é de onde saen as cifras que se plasman por escrito aquí, porque están moi lonxe da realidade. Moi lonxe da realidade. O gallá estivésemos nestes prezos nalgúnas das que falan, outras nas que o custe principal é o de persoal. Afortunadamente estamos moi lonxe destas cifras. Falouse varias veces do tema da conciliación, para ser exactos, voulle a decir, falaba de que hai familias de Betanzos que levan os nenos e nenas a outros concellos, a campamentos, non o discuto, é máis seino. Non porque non houvese plazas aquí. Os motivos son outros. Porque, mire, voulle dar o dato. Vou a ler, Betanzos oferta en verán 3 quendas, e en Nadal outra, por certo. Somos dos poucos concellos nos que os campamentos comezan o primeiro día hábil despois de que se dan as vacacións. Os poucos, mírenos. E vou a decir datos do 2025. Na primeira quenda houbo 55 crianzas sin lista de agarda. Por tanto, quedaron vacías 5 prazas ofertadas, sen lista de agarda. Na segunda quenda si houbo lista de agarda, 17. Ofertáronse 60 tamén, e houbo 17 nenos e nenas que quedaron na lista de agarda. E na terceira quenda ocupáronse 58 das 60. Por tanto, cubríronse, como decía o voceiro do grupo de goberno, menos prazas das ofertadas. E dirame, 17 en lista de agarda na segunda quenda, é verdade. Pero mire, falando coas familias, todos os nenos e nenas cuxas familias fixeron solicitude de campamento de verán en Betanzos, entraron cando menos nunha das quendas. Todos, sen excepción. Habendo unha alta porcentaxe de rapazada que acudiu a máis dunha quenda. Porque pódense pedir varias quendas. Non sei se me entendeu ben. Estes datos facilitados polos servizos sociais municipais confirman que o número de prazas que se ofertan na actualidade axústase correctamente á demanda real final. Ao marxe de que as 3.000 prazas das que fala o ano non se axustan á realidade de Betanzos, ao marxe deso está a cifra económica da que falan. Explicoulle dunha forma moi simple o voceiro socialista, pero é que quero decir, cando se pide rigor hai que actuar con rigor. Entón, eu sí que me parece ben que fagan achegas, pediría que fagan achegas que se correspondan a competencias municipais, que hai moitas necesidades, seguro, e pediría que se falan de cifras, porque tamén se escudan en que só, entre comillas, están a facer achegas que suporían un 8,4% do orzamento. Se cuantifican cantidades que falen con rigor tamén. Porque están moi lonxe do rigor. Pode haber partidas, se me di saneamento 100.000 euros, pois evidentemente podemos gastar, non é a solución a todo saneamento, pero é un algo, vale, comprolle ese argumento, pero hai outras que non se sosteñen de ningunha das maneiras. Por tanto, cando se pide rigor, hai que actuar con rigor. Dito eso, benvidas as achegas de todos os grupos a través desta vía ou doutras
para os orzamentos do Concello de Betanzos. A ser posible, insisto, deberían saber que só poden incluir temas que competan ao Concello de Betanzos. Non que preocupen ao Concello de Betanzos, que son todos, pero sí que competan ao Concello de Betanzos, que son as que poden ir incluídas no orzamento. Dito eso, señor secretario, que se someta a votación. Votos en contra. Nosotros. Nos. Abstencións. E votos a favor. Ben, pois queda rexeitada cos votos en contra do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, coa abstención dos concelleiros non adscritos e co voto a favor do Partido Popular. O voto en contra é polo que lle acabo de explicar, non porque fagan achegas. Punto seguinte, señor secretario. E o punto 11, moción do PP para instar o Concello que leve a cabo melloras na parroquia de San Martiño de Bravío. Voceira popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. A parroquia de San Martiño de Bravío ven sufrindo nos últimos anos unha evidente falta de mantemento e conservación en varios dos seus lugares, o que está a xerar situacións de risco e un deterioro progresivo das súas infraestructuras. En concreto, na estrada que conecta os lugares de O Martinete e O Marulo permanece desde hai case 2 anos unha plancha de ferro colocada como arranxo provisional, que supón un risco evidente para os vehículos, especialmente turismos, motocicletas e bicicletas. A ponte do Martinete atópase nun pésimo estado de conservación, con firme deteriorado e elementos estruturais que precisan dunha intervención urxente para garantir a seguridade do tránsito rodado e peonil. A estrada dos Tabaques requiere unha actuación inmediata, xa que presenta un estado lamentable de conservación. A pista que une o Marulo con Santa Cruz de Mondoi precisa dunha nova capa de rodadura, pois está completamente destrozada con numerosos puntos sen asfalto. No lugar de Roibeira é precisa a reparación do alumeado público, xa que un tramo permanece ás escuras ao estar a instalación cuberta pola maleza, co perigo que isto supón para a veciñanza. No túnel baixo a autovía, entre Atocha e as estacións de bombeo, unha crecente chapuza de non formigón dun dos laterais non solucionou a canalización das augas pluviais, que seguen a discorrer polo outro marxe e sobre o pavimento, provocando o seu deterioro. Estas deficiencias son mostra da desidia de deixamento do goberno local respecto ao rural, que sofre unha discriminación evidente en materia de investimentos e mantemento. Por todo exposto, o Grupo Municipal Popular somete a debate a aprobación do Pleno o seguinte proposta de acordos. 1. Instar ao Goberno Municipal a retirar a plancha de ferro da estrada que conecta o Martinete e o Marulo e executar o arranxo definitivo do firme. 2. Acometer a preparación integral da ponte do Martinete garantindo a súa seguridade estrutural e a correcta conservación do firme. 3. Acometer a mellora da estrada dos Tabaques con novo asfaltado. 4. Proceder á mellora da capa de rodadura da pista que conecta o Marulo con Santa Cruz de Mondoi. 5. Reparar o alumeado público no lugar de Roibeira, limpando previamente a maleza que cobre a instalación. 6. Corrixir as deficiencias do túnel baixo a autovía entre Atocha e a estación de bombeo, garantindo a correcta canalización das augas pluviais e evitando o deterioro do pavimento. 7. Que a alcaldesa ou concelleira en quen delegue leva ao fin os presentes acordos. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, casi que me dá rabia, pero antes de nada non me vou resistir a facerlles unha pregunta aos membros do Grupo Popular, e é que se de verdade visitaron vostedes a parroquia de Bravío. E eu pregunto porque na súa moción falan dun túnel baixo a autovía que está entre Atocha e a estación de bombeo, e a nós, polo momento, non nos consta que por esa zona pase ninguna autovía. Quero entender que se refiren ao pasadizo que une o camiño de Caldas Barras e que cruza coa Nacional Sexta, pero bueno. En fin, non se preocupen, non se aclaran coas competencias de cada administración, tampouco vamos a pedir que se aclaren coas estradas. Dito isto, estamos a favor das medidas que se propoñen nesta moción, máis que nada porque recollen demandas reais da veciñanza de Bravío e de Roibeira. Melloras nas estradas, arranxo de pontes, limpezas en camiños e reparacións do alumeado. Actuacións que repercuten directamente na calidade de vida dos veciños e veciñas. Con todo, queremos poñer en valor que non se trasladamos moitas destas demandas ao Pleno ao longo destes últimos meses. E vou a citar textualmente.
En outubro de 2024 recollimos as queixas dos veciños de Roibeira polo estado de varias fincas e do Camiño do Coto, que conecta coas residencias de maiores, preguntando que podía facer o Concello ante esta situación. En xaneiro de 2025 volvemos a percorrer a parroquia e trasladamos a necesidade de mellorar a limpeza dos camiños do Piñeiro, Barallobre e Caldas Barras. En febreiro do mesmo ano constatamos que a colocación de gravilla no camiño de Piñeiro non era suficiente e xa provocaba atascos nas rexillas de auga pluvial. En marzo seguimos recollendo demandas de mellora de camiños como a Marrona ou Caldas Barras, así como da restauración da fonte do Regueiro e a consolidación da ponte de Tabaques. En xuño volvemos verificar o estado lamentable dos camiños do Regueiro e da Marrona, que dificultan o acceso aos veciños preguntando polos prazos de actuación. En agosto solicitamos tamén a limpeza da fonte de Picachá e do seu contorno, atendendo a preocupación dos veciños pola conservación deste espazo emblemático. Polo tanto, o que queda claro que estas demandas veñen dos veciños e nós levamos tempo trasladando estas preocupacións e insistindo en que se actúe para garantir tanto a seguridade como o acceso digno tanto ás fincas como aos núcleos rurais de Tiobre e Roibeira. É por iso que imos apoiar as propostas desta moción porque coinciden con esas necesidades da veciñanza. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Pois, como ben di o compañeiro do grupo non adscrito, é algo recorrente neste pleno por parte de todos os grupos, é dicir, as deficiencias que temos no Concello somos todos conscientes, parecenos correcta, é dicir, pois, si para os veciños é unha cousa importante que hai que solucionar, debería de facerse xa, porque, pois, eso, inflúe na súa vida e na súa calidade de vida. É unha petición razoable, con lo cual, aínda que eles non o trouxeron neses orzamentos que acaban de traer, pois parecenos correcta a petición. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nos entendemos perfectamente que se presenten mocións relacionadas coa zona rural, porque todos coincidimos en que sempre hai cousas que mellorar. É evidente, nese sentido, pois compartimos o fondo desta moción e que o rural precisa pois unha atención constante. Este goberno pois é plenamente consciente diso. O que sí que non compartimos é o ton e a forma de expoñer as cousas, porque falar de abandono, de desidia do Concello é como mínimo pois un pouco injusto, considero, e afastado pois da realidade. Porque dá a sensación de que en día eso pois non coñece realmente pois o rural de Betanzos e moito menos a parroquia de Bravío, ou polo menos non se preocupa moito por coñecela. Este goberno lle podo decir que coñece o rural, o percorre pois todos os días, ten coñecemento diario pois de deficiencias que ocorren día a día e que tenta corrixir pois coa máxima premura posible, pero sempre pois con planificación e con criterios claros e evidentemente pois coas prioridades marcadas pois segundo esas necesidades marcadas polos veciños e as veciñas e evidentemente as posibilidades económicas que ten o Concello. Por tanto, insisto en que a parroquia pois de Bravío non está esquecida, nin moito menos. De feito, nos últimos anos estes compromisos se refletiron en importantes inversións por parte deste goberno pois na zona, así como tamén pois recentemente por parte da Deputación Provincial. Por parte deste Concello, como dicía, nos últimos anos fíxose pois unha reposición integral do camiño de Caldas Barras e tamén pois unha reposición integral da zona pois do núcleo de Roibeira. En canto aos compromisos, como decía, da Deputación da Coruña, pois este foi reflectido pois fai escasos meses coa reposición total do aglomerado pois na zona toda da fonte de Picachá, que aproveito tamén para decirlle ao portavoz non adscrito de que en pasados días pois se fixo pois unha importante limpeza na zona da fonte de Picachá e que, por tanto, pois sí que se están dando pois eses pasos de inversións, evidentemente, de mantemento. Vostedes pois din que non se fai nada, pois tamén lles pode decir que fai escasas semanas se fixo pois unha obra
bastante grande de pavimentación e levantamento de pozos, así como de pintado na zona do Piñeiro, con máis de 4 kilómetros de novo aglomerado asfáltico. Decirles que tamén, pois, en canto a esas inversións, se foron realmente pois a visitar a parroquia de Bravío, verían que na ponte que vostedes chaman pois de autovía, que é unha circunvalación realmente, como mencionaba o portavoz dos non adscritos da Nacional Sexta, é unha ponte que non é de titularidade, un túnel que non é de titularidade municipal, e como decía, que se foron pois por ali, pois viron como o Concello aglomerou ata o límite que ten marcado. E xa que falamos pois de camiños, tamén hai que decir que todas esas renovacións que supoñen unha gran inversión se están facendo pois con aglomerado asfáltico e non con zahorras, nin con parches, nin con riegos que se poden facer en determinadas zonas. E o que podo decir é que a realidade de Betanzos a día de hoxe, pois con ese criterio que está tendo este goberno desde fai anos de ir asfaltando pois todas as zonas de núcleo dos núcleos da zona rural, pois están dando resultados moi positivos. Eu tamén lles invito, e tampouco me gusta compararme con outros concellos, pero hai concellos limítrofes aquí a Betanzos donde eu pinchei unha roda fai 2 semanas nunha zona de núcleo perfectamente con chalés e toda a historia, e que casualmente pois goberna o Partido Popular. Esa tamén é a realidade. En canto á iluminación, que tamén fan vostedes mención, eu non participo nas mesas de contratación, pero eu penso que vostedes sí. Deberían de saber que saliu a licitación, pois fai, creo que máis ou menos 20 días, pois todo o que é un novo contrato a fase número 4 do IDAE para o suministro e obra de instalación de alumbrado pois eficiente. E se miraron esa documentación que, como presumiu anteriormente, pois tanto leen, pois deberían de saber que o Concello de Betanzos pois vai a facer unha forte inversión desde a Avenida de Castela a todo o que ven sendo os lugares da parroquia de Bravío. Logo, en canto a Ponte de Tabacos, pois outro capítulo máis do descoñecemento que teñen vostedes polo que é a administración local, porque ben deberían de saber que se trata dunha infraestructura que depende de Augas de Galicia, é dicir, a Xunta de Galicia, e que o Concello pois xa remitiu no ano 2016 solicitando pois unha actuación urxente, e 9 anos despois seguimos en resposta nin intervención por parte deste ente que é o que ten competencias nesta materia. De feito, aquí está a carta que se lle enviou naquel tempo ao director xeral director de Augas de Galicia, e aínda se firmaba a man. A día de hoxe, pois nin o alcalde anterior, a alcaldesa actual, nin a alcaldesa actual, pois tivo resposta por parte deste ente. Pero vostedes o que fan é o de sempre, botarlle a culpa ao Concello e sacar o titular para logo subir pois esa foto no Facebook, decir que o ten que arreglar o Concello, que o Concello ten que canalizar unha auga dun túnel que é do Ministerio de Transportes, e así, pois, como dicía anteriormente a portavoz do Bloque Nacionalista Galego, pois venden o titular e compran amizades ou votos ou como lle queran chamar. Por iso, baixo o noso punto de vista, cando vostedes falan do abandono no rural, en este caso en Bravío, o que consideramos é o que actúan con mala fe ou que teñen pois, un amplio descoñecemento tanto das competencias como do coñecemento físico da nosa zona rural. Somos conscientes de que hai máis camiños na parroquia que tamén precisan pois esa mellora, non os obviamos, está nese plan de intervencións que ten o Concello e que evidentemente pois se podrá facer dentro desa lista de prioridades, dentro desa lista dentro da capacidade económica que evidentemente ten este Concello a día de hoxe.
e, en definitivo, pois, como dicía ao principio, compartimos pois, o fondo da moción, desas melloras que precisa a parroquia de Bravía e outras moitas parroquias de noso término municipal. O que sí que insistir que esa imaxe que vostedes queren vender de abandono pois non é certo, e que este Concello pois intenta facer o seu traballo cos medios que ten, con seriedade e pois me permiten pois con un coñecemento do territorio que eu sinceramente creo que todos os membros desta sala pois non o teñen. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Ben, vou por partes. Quédanos claro que non temos o coñecemento intelectual nin vial que ten vostede, pero bueno, que ten pouco equivocase, e creo que é importante que se arranxen canto antes todos estes desperfectos polo ben dos veciños e veciñas, neste caso de Bravío. E despois, con respecto ao que dixo a portavoz do Bloque Nacionalista Galego, estes arranxos pódense facer antes da presentación dos presupostos do ano que ven, xa que en teoría son arranxos menores, e os presupostos ojalá os poidamos aprobar en abril ou maio do ano que ven. Creemos que a parroquia de Bravío non está esquecida, pero evidentemente a falta de mantemento está á vista, porque dai ven esa moción, o sea, dan fe de esos veciños, porque non lo enseñan, porque non lo comentan e porque nos piden que se traia esta moción ao pleno, que é de aí de onde sale. Así que, máis nada, e moitas gracias. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, señora López Cotos, non é coñecemento intelectual, é visitar aos veciños e pasear polo noso concello. Hoxe mesmo traíamos aquí un rogo que o meu compañeiro foi a comprobar se estaba solucionado antes de traer este pleno, e non o vamos a mencionar porque xa estaba solucionado xa tarde. Iso é o que ten que facer un concelleiro, o resto é, bueno. Vostedes teñen dereito a equivocarse? Sí, pero equivocanse moitos, señores do Partido Popular, e que, vamos a ver. Pero sabe o que máis rabia me dá? Que moitas veces a que teño que dar en torno a vostedes a razón a voceira do BNG. Porque acertan tamén. Sí, a verdade é que a veces dame rabia. Non é persoal, Pero, a ver, cando queren sí que acertan, non? Porque levan ano e medio sin vir todos os concelleiros a este salón de plenos. Pero o día que veñen todos, ven que acertan a sacar unha foto e subila ás redes sociais. Aquí hoxe non a van a subir, de que estaban aquí a metade dos que son. Nada máis, moitas gracias. Non é un diálogo, señora Vázquez, non ten a palabra. Non a insultou no seu comentario, senón eu retiraría a palabra, porque un insulto non o admito. Pero, sí, cada un fala do seu libro, pero, señora Vázquez, non é un diálogo, non lle o funcionamento do pleno, ou tampouco. Cando está falando un voceiro, hai que escoitalo, guste moito, pouco ou nada o que di. Salvo que falte ao respeto, daquela sí. Rematou. Nada, de concreto, simplemente para rematar, da parroquia de Bravío, sí que cando nos vimos esta moción e ya trasladamos aos veciños da zona, sí que nos insisten que non está aquí contemplado en que os camiños do Regueiro e da Marrona sí que necesitarían que se lle tome un pouco de repaso. E, ademais, porque, nalgún caso, hai dificultade para acceder a algunha finca. Nada máis, para que se teña coñecemento. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Voceiro socialista. Sí, dúas cuestións. Que creo que non o mencionei na primeira intervención. Quero anunciar que próximamente está en proceso de adxudicación na mesma parroquia da que falábamos, vais a facer unha reposición total de todo o camiño do Barallobre, que é un dos núcleos máis importantes que ten esta parroquia, e ademais pasa por diante mesmo da igrexa de Bravío. Decía a portavoz do Partido Popular coñecemento intelectual ou vial, non cheguei a entender o que quería dicir, pero o que sí que vexo é un descoñecemento intelectual,
en moitas das mocións que vostedes traen aquí, o cal é perigoso. Porque vostede dixo, o importante é que se arreglen as cousas. Non, o importante non é que se arreglen as cousas. O importante é que cada un saiba cal é a súa competencia e o que ten que asumir. E o que é preocupante é que vostede diga que é unha cuestión de coñecemento intelectual. Vostede se non sabe ou descoñece cales son as competencias dunha administración ou doutra para executar unha mellora ou unha ponte ou unha canalización de auga, por centrarme no tema que aquí se trae, pois o que debería de facer é informarse. Porque é perigoso xogar con ese descoñecemento intelectual ou descoñecemento das cousas en sí, para que quede claro. Eso é perigoso. E o importante é que se arreglen as cousas, sí. Pero o que non poden facer, e máis que vostedes, entendo que é un partido que pretende a gobernar algún día este Concello, pois é vir con este tipo de mocións que non teñen ni idea de nada do que traen aquí. Entón, apréndanse as competencias, lean un pouco cales son as competencias que están recollidas no Estatuto de Autonomía e logo presenten propostas. Nada máis e moitas grazas. Ben, señora Vázquez, volvo yo a decir, cando ten a palabra outro compañeiro ou compañeira de corporación, isto non é un diálogo, non estamos tomando un café nunha mesa, estamos no salón de plenos, nada máis e nada menos que do Concello de Betanzos. Van 2 veces hoxe. Eu si podería interrumpir a voceira do Partido Popular se non me gusta o que di. E moitas veces non me gusta o que di. E procuro non interrumpir. Procuro. Pero eu podo. Vostede non. Vostede non. E agora tampouco. Non ten a palabra. Non ten a palabra. Señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. Sí? Sí, bueno, quería anunciar que temos unha moción de urxencia relativa aos orzamentos da Xunta de Galicia. Si podo repartirla e explicaría a urxencia. Pode repartirla e explique a urxencia para someter a urxencia a votación. Ben, pois a urxencia ben motivada porque o pasado día 20 de outubro o Conselleiro de Economía e Facenda presentou ao Presidente do Parlamento de Galicia o proxecto de orzamentos para o ano 2026 da Xunta de Galicia e o 23 de outubro iniciáronse as comparecencias por parte dos distintos conselleiros nas comisións para explicar os devanditos orzamentos. Logo de que estes foran trasladados aos grupos parlamentarios, incluso a prensa, bueno, pudimos comprobar que hai diversas actuacións que viñamos demandando dende o Concello de Betanzos que non están recollidas no proxecto de orzamentos e, polo tanto, queremos presentar esta moción, unha moción totalmente construtiva, sin datos económicos, pero sí con partidas que entendemos que deben de ser recollidas para o ben da nosa veciñanza e evidentemente abertas ás propostas que queiran realizar outros grupos para tratar de que o pleno da corporación pois de forma unánime demande ante o Parlamento de Galicia o que entendemos que é necesario para os nosos veciños e para as nosas veciñas. Explicar a urxencia, señor secretario, que se someta a votación a urxencia. Vale. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, pois queda aprobada a urxencia co voto a favor do Partido Socialista, dos concelleiros non adscritos e do Bloque Nacionalista Galego e o voto en contra do Partido Popular, que pode explicar se quere de un minuto. Sí, por suposto, gracias, señora alcaldesa. A ver, votamos en contra da urxencia porque, nos todos temos o mesmo tempo para presentar as mocións,
nos presentamos con todo o rigor as nosas mocións o mércores pasado, cando vostedes xa tiñan coñecemento sobre os orzamentos da Xunta de Galicia, que están publicados dende o luns pasado. Polo tanto, podían ter presentado esta moción de forma ordinaria o mércores en tempo e forma, tal como fixemos todos os grupos que conformamos a corporación. Por eso mismo, votamos en contra da urxencia. Moitas grazas pola explicación. Entón, aprobada a urxencia, voceiro socialista ten a palabra. Evidentemente, de todas formas, este grupo, por desgracia, non ten a capacidade de, en 2 días, estudar uns orzamentos de 13.000 millóns de euros. Por lo tanto, non o puidemos presentar de forma ordinaria. Ben, moción que sobre a falta de investimentos da Xunta de Galicia en Betanzos nos orzamentos de 2026. O Grupo Municipal Socialista do Concello de Betanzos, de acordo ao disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das entidades locais, desecha elevar ao pleno da Corporación a seguinte proposta de moción. O proxecto de orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2026 volve evidenciar unha fonda injusticia con Betanzos. A análise territorializada dos investimentos amosa que a cidade non conta con ningunha partida específica, mentras outros concellos da comarca si reciben dotacións nominativas que lles permiten avanzar en infraestructuras e servicios públicos esenciais. Betanzos, pola contra, segue esquecida pola Administración Autonómica, malia ser cidade cabeza de comarca e prestar servicios fundamentais de educación, sanidade, xusticia e administracións a milleiros de veciños e veciñas da contorna. As necesidades son moitas e están perfectamente identificadas. No ámbito educativo, o IES Francisco Aguiar precisa unha reforma integral e ampliación. O IES As Mariñas require actuacións urxentes de mantemento, renovación de carpinterías, melloras do illamento térmico e creación dun patio cuberto. No CEIP Francisco Vales Villamarín é necesaria a reposición total da pista do pabillón deportivo, deteriorada e insegura, así como a mellora das condicións térmicas e estructurais dos edificios. En todos estes centros é evidente a falta de atención por parte da Xunta á conservación e eficacia enerxética, cuestión reclamada reiteradamente por esta corporación. No ámbito social, Betanzos segue agardando pola construción dun centro de día, un compromiso da Xunta de Galicia que continúa sen materializarse, pese a súa importancia para a atención ás persoas maiores e dependentes da comarca. Resulta especialmente chamativo que, mentras en Betanzos este proxecto segue parado, tras unha recente moción de censura en Ribeira, a Xunta anunciase alí a creación dun novo centro de día, o que volve a amosar unha política de investimentos marcada polo criterio partidista e non polas necesidades reais da cidadanía. Compre lembrar tamén a necesidade de crear un centro de información á muller en Betanzos, un servicio esencial para a comarca que debería ser impulsado e financiado pola Xunta de Galicia, administración competente en materia de igualdade e atención ás víctimas de violencia de xénero. A inexistencia deste recurso comarcal evidencia unha cara desatención e un abandono por parte da Xunta que tenta trasladar aos concellos responsabilidades e custos que lle corresponden a Betanzos como cidade cabeceira de comarca. Non pode seguir sendo ignorada neste eido nin asumir en solitario competencias que non son autonómicas. Tamén é necesario reforzar o servicio de axuda no fogar, que non conta con a chega autonómica suficiente, o que obriga ao Concello a asumir un esforzo económico crecente para garantir a atención ás persoas dependentes. No caso do comedor escolar municipal, a Xunta debe asumir tanto a xestión como o financiamento dun servicio que é da súa competencia e que o Concello mantén con recursos propios. Ademais, a crecente demanda fai necesaria a ampliación das instalacións para garantir un servicio digno e accesible para todas as familias. O mesmo sucede coas actividades extraescolares, que tamén son financiadas polo Concello de Betanzos sen o apoio económico da Xunta de Galicia, a pesar de tratarse dun servicio educativo complementario que debería contar con colaboración autonómica. Un exemplo especialmente grave é o do Conservatorio Municipal de Música de Betanzos, financiado integramente polo Concello. Trátase dunha competencia exclusiva da Xunta de Galicia e o Goberno local asume en solitario o custo deste servicio educativo esencial, garantindo con fondos municipais o funcionamento dun centro que forma a centos de alumnos e alumnas da comarca. Mentres tanto, a Xunta desenténdese completamente da súa obriga legal e moral de financiar e soster o ensino musical regrado, demostrando unha total falta de compromiso coa cultura, coa educación e co futuro da mocidade. Esta situación é injusta e insostible para un concello que non pode seguir soportando en solitario un servicio que corresponde á Administración Autonómica.
En materia de infraestructuras, a Xunta debe acometer melloras urxentes nas estradas AC 542 e AC 161, especialmente nesta última, incluída entre as máis perigosas de España debido á falta de investimento e conservación. Outra das vías que precisan unha intervención inmediata é a C 840 no seu paso por Ribeira, debido ao mal estado e as deficiencias de seguridade que presenta. O mesmo ocorre co transporte metropolitano entre Betanzos e a Coruña e a comarca, que sofre saturación diaria con autobuses en prazas suficientes, horarios insuficientes e nenos e nenas que chegan a viaxar sentados no chan nunha situación absolutamente inaceptable. É imprescindible incrementar as frecuencias, mellorar o control do servicio e garantir a seguridade e a dignidade dos viaxeiros. Tamén é responsabilidade autonómica a limpeza de parcelas privadas abandonadas e a creación de cortalumes nas zonas forestais da súa competencia. Despois da vaga de incendios do pasado verán, a prevención debe de ser unha prioridade e non pode recaer só nos concellos, que carecen de medios abondo para garantir a seguridade en todo o territorio. No ámbito ambiental, Betanzos necesita partidas orzamentarias específicas para a execución do Plan Director de Saneamento, no que figura como zona prioritaria e investimentos reais para mellorar a EDAR e modernizar o sistema de depuración e o tratamento das augas residuais. O episodio recente da auga volveu a poñer de manifesto a necesidade de actuacións estruturais neste ámbito. Quedou acreditado que o río Mendo sofre vertidos procedentes de outros concellos, o que obriga a un maior esforzo na potabilización e fai imprescindible dotar a planta de tratamento de Betanzos dun sistema de ozonización, así como das melloras que figuraban no anteproxecto elaborado no seu momento e que foron eliminadas na obra finalmente executada, aínda pendente de entrega. Trátase dunha actuación que debe asumir a Xunta de Galicia, tanto pola súa competencia directa como pola dimensión comarcal do servicio. O municipio tamén require novas instalacións deportivas, modernas e accesibles, que dean resposta á demanda da veciñanza. Un proxecto como un skate plaza, un novo pabillón polideportivo ou zonas deportivas ao aire libre integradas no tecido urbano son as necesidades real e non un luxo. Por último, a política de vivenda da Xunta resulta insuficiente. A pesar das actuacións de rehabilitación no casco histórico, o número de persoas que demandan unha vivenda non deixa de medrar. É urxente adquirir solo para a construción de vivenda pública e social e reforzar os programas de rehabilitación no casco histórico, un elemento esencial para a revitalización urbana e o acceso á vivenda digna. As propostas que formula este grupo municipal non son teorías nin titulares, son cuestións reais, concretas e perfectamente argumentadas, froito do coñecemento directo da realidade do noso municipio. Falamos con rigor, porque trasladamos a diario sobre o terreo, porque coñecemos as persoas e os problemas reais da nosa cidade e porque non vivimos de titularidades de Facebook nin de discursos fabricados para distraer. Betanzos merece planificación, investimentos e compromiso, non publicidade nin excusas. Por todo o anterior, considerando necesario reclamar da Xunta de Galicia unha actuación decidida e responsable que garanta investimentos reais xustos para Betanzos, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Betanzos propón a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a incluir nos orzamentos xerais de 2026 partidas específicas que garantan a reforma e ampliación do IES Francisco Aguiar, a mellora integral do IES As Mariñas, as actuacións de mantemento e mellora no CEIP Francisco Vales Villamarín, a construción e posta en funcionamento do Centro de Día de Betanzos, a creación e financiamento do Centro de Información á Muller CIN de Betanzos, o incremento da achega autonómica ao Servicio de Axuda no Fogar, a asunción da xestión dos custos do Conservatorio Municipal, as melloras nas estradas AC 542, AC 161 e AC 840, o incremento do financiamento e a ampliación do comedor escolar municipal e das actuacións extraescolares, o reforzo do transporte metropolitano entre Betanzos, a Coruña e a comarca, a limpieza subsidiaria de parcelas abandonadas e a creación de cortalumes nas zonas forestais da competencia autonómica, o desenvolvemento dun plan de novas instalacións deportivas, a execución do plan director de saneamento e a mellora de EDAR con investimentos reais, así como as actuacións necesarias para garantir a calidade de auga de abastecemento e a modernización da planta potabilizadora de Betanzos xunto coa ampliación das actuacións de rehabilitación no casco histórico e a adquisición de solo para a creación de vivenda pública e social, e segundo, a instar a Xunta de Galicia a recoñecer o papel comarcal de Betanzos e a planificar un plan plurianual de investimentos que garanta a modernización das infraestructuras, o impulso do deporte, o acceso a vivenda, a protección ambiental e a mellora dos servicios públicos. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceiro non escrito ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, é unha moción con moita densidade como para ser así entregada no momento, pero bueno, ainda así nos, ainda que nesta exposición de motivos seguramente poñeríamos moitos matices e se nos poñemos a analizar seguramente moitos máis, nós evidentemente pois
Nunca nos vamos a negar a que neste pleno se debata, sempre vamos a votar a favor de calquera moción de urxencia, porque sexa do tema do que sexa, pois esta é a casa do debate de todos os temas que atañen a Betanzos. E ademais, porque senón estaríamos dando o pé a que, por exemplo, se nós solicitásemos unha comparecencia sin ser pedidas por dous grupos, pois estaríamos dando pé a que vostedes non la tiren para atrás. Entón, nos sempre imos a votar a favor de que se debata. E, bueno, centrándonos nisto, pois entendo que, aínda que nós non compartamos ao 100% a exposición de motivos, os acordos son inapelables, non? E estamos no de sempre, ou estamos ao lado das necesidades dos nosos veciños, ou estamos ao lado de outras administracións superiores. Nós sempre imos a estar ao lado de quen, dende onde sexa, pida máis para os veciños de Betanzos e, polo tanto, esta moción de urxencia vai a contar con o noso voto favorable. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, retomamos un pouco o argumentario que mantivemos na exposición, na moción das propostas para o orzamento do Concello de Betanzos, que antes debatimos a totalidade dos grupos. Igual non é este a forma nin o momento, mais o fondo é completamente positivo. No BNG todos os anos presentamos emendas aos orzamentos da Xunta, unhas emendas que poden ser moi similares ás que vostedes nos traen en forma de moción. Poderíamos presentar unha moción, mas facémolo en forma de emenda, mas como antes chegamos ao acordo de que o importante non é a forma senón o contido, pois debatamos o tema e a debatilo imos. Eu creo que todas as persoas que nos dedicamos de alguna maneira ou que estamos interesadas na política local agardamos a presentación dos orzamentos case como Día de Reis de a ver que nos toca. E as veciñas e veciños de Betanzos parece que levamos moitos anos recibindo carbón xa, porque debemos ser moi malos, debemos nos portar moi mal ao longo do ano porque nunca nos dan nada. Parece que os reis non nos queren deixar ningún mísero calcetíns, porque son moitas as necesidades que ten Betanzos e que non se cubre ningunha. Nos orzamentos da Xunta non aparece territorializado ningún só investimento para Betanzos. E vaya, parece que non necesitamos nada, cando a realidade que nos rodea a todos é ben diferente. É dicir, hai moito en que investir desde o goberno autonómico na nosa cidade e na nosa comarca. Como dicía antes, estamos de acordo en xeral coas cuestións que nos formulan desde o PSDG de Betanzos, mas como nos convidan tamén a que enriquezamos e fagamos achegas para que isto non sexa unha moción dun único partido político, senón que represente o conxunto da veciñanza de Betanzos, e nos gustaría que se pode ser que incluísen nos acordos algunhas cuestións. Falase da posta en funcionamento dun centro de día en Betanzos, por favor, un xeriátrico público para atender a veciñanza de Betanzos e da nosa comarca. Centro de información á muller, seguimos insistindo co centro de orientación familiar tamén, que creemos que é unha demanda xusta e necesaria. Cando falamos da cuestión da auga, que tantos problemas nos trouxo no pasado recente, que, ademais do Plan Director de Saneamento e Mellora da Edad con investimentos reais, se faga referencia ao saneamento integral da ría de Betanzos, que é unha cuestión comarcal, non só fai referencia ao Concello de Betanzos, mas como cabeceira da comarca que somos, creemos que debe ser incluído. No punto segundo, onde mencionan un plan plurianual de investimentos que garanta a modernización de infraestructuras, impulso do deporte, acceso á vivenda e tamén os fondos necesarios para a conservación e posta en valor do noso patrimonio, en especial do Parque do Pasatempo. Non se fai ninguna mención explícita ao Parque do Pasatempo. E, por favor, como punto a maiores, dotación do persoal necesario para o PAC de Betanzos e para os centros de ensino públicos betanceiros, porque non pode seguir
habendo unha lista de espera de 10 meses para saúde mental en Betanzos, de 19 meses nalgún caso para xinecoloxía, porque desde Vales Villamarín non poden seguir chorando por 2 PTs e 2 especialistas en AL que non chegan, e desde as Mariñas non podemos seguir atendendo máis de 70 alumnos con necesidades educativas especiais con un único PT. Se teñen a ben incluir estes puntos, o noso voto será favorable, e se non teñen tamén o vai ser, ou seja que recollan a luva. Grazas. Moitas grazas, voceira popular. Sí, gracias, señora alcaldesa. Resulta curioso que acabamos de escoitar non hai moito que este non é o sitio para que un grupo municipal presente unha moción con propostas para o orzamento municipal do ano que ven deste Concello. Unha moción ordinaria, presentada en plazo de forma. Pero resulta que si é o sitio para que o Partido Socialista, con nocturnidade, alevosía e urxencia, podendo tela presentado no tempo regulamentario que dispoñemos todos os grupos, resulta que si é o sitio para que presente, non sei, un tocho de cousas que hasta costa leelo no pouco tempo que tivemos, ademais de que o voceiro do grupo de goberno dese lectura. Pero, bueno, evidentemente xa sabemos cal é a intención, pero o Gallá, a Xunta de Galicia pudera facer todo isto, non só todo isto, o doble do que poñen aquí. Eu tamén podería engadir aquí cousas, pero, a ver, hai que ser realistas e hai que ter en conta cales son os orzamentos da Xunta de Galicia, igual que debemos de ser realistas e actuar con rigor no pleno deste Concello, non facendo propostas disparatadas, disparatadas, digo, en canto ao orzamento. É como si, dimos, non, é que en Betanzos é super necesario facer un aeroporto, non sei, e resulta que o Grupo Municipal do Partido Popular ven aquí ao pleno a instar a facer un aeroporto. Non dubidamos de que todas estas actuacións son moi necesarias. Agora, creo que esta non é a forma, o momento, son as 12:05 da noite, todavía nos quedan 2 ou 3 puntos, en fin, non hai ningunha presa para marchar para casa, todo por Betanzos, diría o concelleiro non adscrito, por suposto, porque el parece ser que é o único que ten esa, non sei. Bueno, en fin, voume centrar na moción que é moito máis. Decía que, por suposto, que entendemos que todas estas opcións que poñen aquí, e moitas máis, poderían ser incluídas, pero estaríamos, non sei, negando a realidade, é dicir, a realidade que a Xunta de Galicia non pode facer todo isto nos orzamentos do ano 2026. Isto é imposible, é inviable, e todos e todas os que estamos aquí sentados o sabemos perfectamente. Isto non se denomina como a lista da compra, non, isto non se denomina, pero si se denominan as opcións que pon o Partido Popular para os orzamentos de 2026 para o Concello de Betanzos. En fin, xa se ve a demagoxia que hai aquí e o sectarismo, en fin. Como decía, isto é imposible de facer. E o sabemos todos e todas, e nós non podemos apoiar algo que evidentemente non se vai poder facer no ano 2026. Pero por eso non deixaremos de estar ao lado de Betanzos. Xa veremos que as partidas, que decir, evidentemente non tiveron tempo a ler os orzamentos da Xunta de Galicia, pero si tiveron tempo a ver que si hai algunha partida con nomes e apelidos, pero hai outras moitas partidas que son xenéricas, que xa se irán desbrozando, pois no seu momento. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas. O Voceiro Socialista ten a palabra. Ben, sobre, varias afirmacións que se fixeron aquí, pero antes de entrar a
debatilas, evidentemente recollemos o guante e recollemos ese no primeiro punto do xeriátrico, incluir o xeriátrico público, o centro de orientación familiar, o saneamento integral da ría de Betanzos, como un terceiro punto novo, que a dotación do persoal necesario para o PAC de Betanzos e os centros de ensino e a posta en valor do noso patrimonio, especialmente do Parque do Pasatempo, dentro do punto 2. Pero sobre a afirmación da voceira do Grupo Popular, que se dixo que non era o sitio para presentar propostas ao orzamento municipal, eu ou escoitei malo, nadie lle dixo eso. Se falou de que cando se presentaban propostas deberían de facerse con rigor e se dixo que non eran as formas habituais presentar unha serie de investimentos con unhas cantidades que non sabíamos de onde saían, pero que estaban no seu dereito. Eu debatinlle unha a unha as súas propostas precisamente por iso, porque os números non concordaban ca realidade ou non sabíamos de onde viña. Dito isto, di que presentamos isto con notornidade e alevosía, non? Pois ca mesma rigor que lle pedíamos antes, nós quixemos traballar os orzamentos da Xunta de Galicia dentro das nosas modestas posibilidades con total rigor e non queríamos aventurarnos a presentar algo que non era. Entón, como nesos 13.000 millóns de euros non veíamos a palabra Betanzos por ningún lado, pois o quixemos ver de forma concienciuda, porque nos parecía un error, non? Que os veciños e as veciñas de Betanzos non tuveran un só euro de forma nominativa nesos orzamentos, e por eso o fixemos de forma detallada e con total rigor esa revisión dos orzamentos. E agora di vostede, presentan aquí un tocho. Pois sí, teñolle que dar a razón, porque é un tocho de incumprimentos por parte da Xunta de Galicia dende o ano 2009. E non estamos a falar do aeroporto ese que di vostede. Entre outras moitas cousas estamos a falar, por exemplo, desa promesa electoral do señor Feijóo que dixo que o día seguinte de que eu gañe as eleccións en Galicia, no ano 2009, todos os concellos de máis de 10.000 habitantes contarán con un centro de día público. Estamos no ano 2025, 26 anos despois, e o Concello de Betanzos non ten ese centro de día público. E volvo a parafrasear. Nocturnidade e alevosía son as 12:05 da noite. Eu como si teño que estar aquí hasta as 3 da mañán ou hasta mañán de forma ininterrompida por defender os intereses dos nosos veciños e das nosas veciñas. Para eso somos servidores públicos, para eso somos concelleiros e concelleiras do Concello de Betanzos. E precisamente por esas promesas de xa veremos as partidas xenéricas que ao longo do ano pois se verán vendo e no devenir dos movimentos dos orzamentos da Xunta de Galicia, a aposta ou non desta Xunta por parte de Betanzos, é que así leva sendo estes 26 últimos anos e, polo tanto, por eso presentamos esta moción e entendemos que é unha moción asumible por todos os grupos porque non se está a pedir nada que non sexa demandado de forma insistente ou que fose prometido aquí na Praza da Constitución o día do 800 aniversario ou no ano 2009 o centro de día para que ora non sexa apoiado, que evidentemente nun orzamento de 13.000 millóns de euros non se pode levar a cabo todo o que aí plasmamos, efectivamente, pero si se poden recoller esas partidas de 80.000 euros para a dotación da climatización da piscina para deixar a partida aberta, pois se poden deixar infinidade de partidas abertas, que neso sí que son expertos. O facían constantemente co bypass de Infesta hasta que tivo que vir un goberno socialista para que esa partida aberta de 10.000 euros se converterse xa nun proxecto. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Moi brevemente, todo por Betanzos, moitas gracias. Bo eslogan, moitas gracias. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, vou ser breve. Nós tamén queremos acabar cedo, que nos erguemos ás 6 da mañá, non? A nos o que máis nos doe de todo isto, da cuestión orzamentaria, é o uso partidista dos orzamentos. Porque o orzamento da Xunta de Galicia non deixa de ser diñeiro de absolutamente todos e todas, e, por tanto, debemos ser todos e todas os que, de alguma maneira, nos beneficiemos dunha maneira xusta dese investimento.
Vostede dixo literalmente que a Xunta non pode facer todo isto. Eu, ante iso, só lle vou dicir unha cousa. A Xunta non podía construir un xeriátrico en Ribeira porque o proxecto estaba presentado para un terreo asolagable. 4 días despois dunha moción de censura, si se pode construir un xeriátrico público en Ribeira. Se hai vontade, pódese. Quizáis non a haxa. Nada máis. Moitas grazas. Voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Pouco máis que engadir. Simplemente incidir en que hai que ser realistas, evidentemente. A realidade, non podemos escapar dela, e ningunha das cousas que veñen aí son disparates para Betanzos, todo o contrario, son cousas necesarias. Agora, que se vayan a facer cos orzamentos dun só ano, é evidente que non é posible. Penso que quen pense o contrario está equivocado ou quere facernos entrar en cousas que non deberíamos de estar entrando. Dicía que moitas das cousas xa se irán vindo, pero nós non podemos aceptar esta moción, nin polo momento, nin por como se fixo, porque pode decirme o que queira de que estuveron estudiando os presupostos. Esta moción se podía ter presentado en tempo e forma, como fixemos todos os grupos, pero está clarísimo que hai unha doble intención que, ao final a intención non é todo por Betanzos. O Gallá fora así. Máis nada. Señora Vázquez, vou intentar ser breve e calmada, porque xa é moi tarde. Se vostede fose, como dixo non hai moitos días nesta sala, antes concelleira de Betanzos que parlamentaria do PPDG, recoñecería que a palabra Betanzos non aparece na proposta de orzamentos da Xunta de Galicia marcada con esos investimentos con nome e apelidos, como dixo vostede, porque ademais é un dato irrefutable. Se fose concelleira de Betanzos antes que parlamentaria do PPDG, arrimaría o ombreiro a Betanzos para reclamar o que Betanzos merece. É posible que todas evidentemente en 30 anos non fixeron ningunha delas, non esperamos ninguén que se fagan todas nun ano, pero sí que se fagan. E mire, a diferencia enorme entre a moción que presentou o Partido Popular hoxe aquí e esta é que todas son competencias da Xunta de Galicia, todas son necesidades esenciais dos veciños e veciñas de Betanzos, competencia da Xunta de Galicia, non van cifras económicas sacadas de ningunha chisteira e todas poderían ir dentro do orzamento da Xunta de Galicia, a diferencia das súas. É máis, terceira vez que lle digo hoxe que non é un diálogo, e que non é pode interrumpir cando fala outra persoa. Terceira, insisto, se fose concelleira de Betanzos antes que parlamentaria do PPDG, sumaríase a reclamar as necesidades que ten Betanzos en lugar de, como infinitas veces esta é unha máis, defende antes os intereses do goberno da comunidade autónoma e do seu partido que os de Betanzos. E os feitos están aí, son claros e meridianos.
É evidente que despois hai outras partidas xenéricas nas que si pode haber algo para Betanzos. Eu, nas miñas declaracións públicas, digo, está reflexado, ademais, porque outras veces non reflexan, pero esta vez sí. A espera diso, Betanzos non aparece nas investimentos que levan nome e apelidos, como di vostede, a espera diso. Pero vostede, no seu afán de defender a Xunta de Galicia por riba de Betanzos sempre, ademais diso, de non arrimar o ombro, trata de poñer calificativos a este goberno e a alcaldía de Betanzos. Eu non, nas miñas declaracións só pido para Betanzos, non falo, non poño calificacións nin ao goberno da Xunta de Galicia nin ao presidente Rueda. Vostede, para non pedirlle á Xunta o que Betanzos merece, fala trata de desprestixiar a este goberno e a quen lle fala. Pon tres excusas, di que son a menos indicada porque, como non teño orzamento para o 2026, non podo reclamar para Betanzos que a Xunta inclúa necesidades que teñen os veciños e veciñas de Betanzos. Un argumento moi pobre, por mil motivos, pero voulle dar un. Os concellos que aparecen nesa lista nominativa non teñen orzamento para 2026 aprobado. A segunda excusa que pon é que a forma de pedilo é pedíndolle aos conselleiros e conselleiras que me reciban e trasladarlles as necesidades de Betanzos. O gallá me respostasen e me disen esa oportunidade, o gallá. E máis, voulle moi brevemente, ao conselleiros de Educación non sei as veces que lle pedín que me recibise sin resposta, nin sí, nin non, nin o contrario. Pero a realidade é que o conselleiro de Educación sí visitou Betanzos, pero visitouno como militante do Partido Popular, acudiu á sede do Partido Popular de Betanzos e ali, para a militancia do Partido Popular de Betanzos, anunciou que se ia a mellorar o Vales Villamarín, obra que se está desenvolvendo neste momento. Supoño que diría, non sei porque non son militante do Partido Popular, que se ia a facer con fondos europeos e non da Xunta de Galicia, pero iso é o de menos. O importante é que se faga. Pero amosa unha falta de respeto importante. Primeiro, porque non recibe a alcaldesa que representa a todos os veciños e veciñas de Betanzos, non aos socialistas. Non se equivoquen. E segundo, porque anuncia algo demandado pola comunidade educativa dende hai máis de 10 anos na sede dun partido político. E iso tamén é irrefutable. E o terceiro que alega é a, leo textualmente, inoperancia del grupo de gobierno que non sabe pedir y gestionar con las demás administraciones. Este grupo de goberno pode ter mil defectos e tenos, pero sabe pedir, non se cansará nunca de pedir para Betanzos, nunca, a quen corresponda, a todas as administracións, goberne quen goberne. De feito, acadáronse pois máis de 3 millóns de euros para o pasatempo, ou máis de 6 millóns de euros para o casco histórico. Este goberno, nada deso dá 0 euros deso que acabo de mencionar, provén da Xunta de Galicia. 0. Entón, a súa defensa a ultranza da Xunta de Galicia choca coa engano de que é concelleira de Betanzos antes que outra cousa. Este é un feito máis que o corrobora, non é nada novo, é
un paso máis. Pero bueno, es lo que hai. Despois, para cando explique o voto, terá tempo. Señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aclárense co voto, porque non me aclarei eu. Se foi abstención? Sí. Abstención. Ben, pois a moción queda aprobada co voto favorable do Partido Socialista, dos concelleiros non adscritos, do Bloque Nacionalista Galego e a abstención do Partido Popular. Agora ten un minuto para explicar o voto. Moitas gracias, señora alcaldesa. Mire, eu, por suposto, son concelleira de Betanzos por riba de todo, por moito que vostede queira demostrar todo o contrario. O que teño moi claro que non estamos nun colegio e vostede non é a profesora para estar aquí reñíndolle continuamente ao Partido Popular como se estuviéramos aquí na palestra, salindo encerado e tal. Isto é unha sesión plenaria na que hai que debater e cada un pode expresar a súa opinión. Ahora, que isto, non sei, a min pareceme un pouco ridículo, sinceramente. E despois, ademais de ridículo, pareceme un abuso, xa yo dixen máis veces. Vostede non pode intervir cando quere. Vostede ten... Non. Un minuto para explicarlo. Sí, claro, ahora xa non lle interesa que me interesa o que pues, fale. Claro. Fale, sí que me interesa que diga o que está dicindo, ademais, sinceramente. Sí, interesa, claro. Sí. No, é que hai un reglamento orgánico municipal que establece cal é o papel da alcaldesa presidenta. Vostede pode ter un minuto despois do seu voceiro para aclarar o voto, igual que teño eu agora que me estou estendendo por primeira vez. Pero vostede faino sempre, esténdese sempre, e por eso son as 12:25 da noite e seguimos aquí e todavía quedan 2 puntos. Por suposto que nos dá igual salir de aquí a 6 da mañán. Pero bueno, evidentemente todos temos que traballar mañán, algo nos gustaría descansar. Entón, nin vostede é a profesora para reñirnos, nin debe de abusar, xa yo dixe, porque se non tomaremos as opcións oportunas que teñamos que tomar. Señora Vázquez, tome as opcións oportunas que considere que debe tomar. Descoñece profundamente, ademais do territorio rural de Betanzos, ademais das competencias municipais do Concello de Betanzos, o regulamento, que ademais utiliza cando lle ven a vostede e non utiliza cando non lle ven a vostede, como para pedir as manidas como se dice? Comparecencias, que a pesar de incumplir sempre estamos encantados de facer. Non son profesora aquí ni no pretendo, pero represento aos veciños e veciñas de Betanzos, a todos e todas, cando estou aquí. Na sede do meu partido político, ao que si pertenzo, estou orgullosísima de pertencer, falo dos militantes do meu partido, o PSDG. Aquí, ou cando falo como alcaldesa de Betanzos, ou cando pido que me reciba un conselleiro, son a alcaldesa de todos e todas. E pedirei para Betanzos o que considere que Betanzos merece aquí, na sede do meu partido, na Xunta de Galicia, e onde me atope, a diferencia doutros. Punto seguinte, señor secretario. O punto seguinte é rogos e preguntas. Primeiro vamos a dar lecturas, respostas. Sí, ou prefírenas por escrito? Como prefírenas para rematar? Bueno, pois entregamos por escrito as respostas ás preguntas do pleno pasado e entregannos por escrito os rogos e preguntas deste pleno, dada a hora que é, pero a importancia de todos os temas tratados hoxe merecía. Antes de rematar, e moi brevemente, este domingo 2 de novembro terá lugar, como xa é tradicional, a ofrenda que o Concello de Betanzos fai a todos os fieis difuntos no cemiterio sobre as 5:30 da tarde máis ou menos, porque será o rematar unha misa que comeza ás 5. E, como sempre, no cemiterio municipal para que a corporación sexa coñecedora.
E sin máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Boa noite.